Moi boas tardes a todos e a todas, os compañeiros de corporación, os funcionarios municipais, a todas as persoas que acuden ao Salón de Plenos a seguir este pleno ordinario, tamén a quenes nos siguen a través de medios telemáticos. Damos comenzo, pois, co punto primeiro, a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións do 28 de novembro, 26 de decembro e 13 de xaneiro. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Sí, os días. Dar conta das resolucións ditadas pola Alcaldía e os seus delegados entre o 19 de marzo de 2025 e o 9 de abril de 2025. Tivemos unha xunta de voceiros antes de comenzar o pleno. Vamos a facer unha alteración da orde do día. Hai unha solicitude de moción do Grupo Municipal do BNG que acordamos convertila en declaración institucional. Hai unha solicitude de palabra en representación das mães e pais do CEI Cruceiro de Canido. Damoslle a palabra a dona Lucía Erce Quijano. Sí. Buenas tardes, soy Lucía Erce Quijano, presidenta del AMPA del Cruceiro de Canido, en representación de las 35 familias que han solicitado plaza para este curso 25-26. Quiero comenzar agradeciendo que tras semanas de movilización por parte de las familias, la Administración haya dado un paso a la dirección correcta. No nos han concedido una segunda línea oficial de infantil, pero sí han autorizado la apertura de una segunda aula con un docente más, es decir, una habilitación. La valoramos como un avance. Es una respuesta, en parte, a la presión social y al trabajo conjunto de muchas familias. Pero también queremos dejar claro que esta medida no resuelve de todo el problema. Esta habilitación es una solución provisional, no equivale a una línea reconocida oficialmente, ya que a pesar de tener 6 aulas de infantil, se pierde el profesor de apoyo, entre otras cosas, y no nos garantiza la estabilidad necesaria para el alumnado ni para el centro a medio y largo plazo. Sí, que dependiendo de decisiones políticas futuras sigue dependiendo de decisiones políticas futuras y no del reconocimiento pleno de una necesidad que es evidente. No se trata solo de abrir un aula en este curso, se trata de consolidarla, de que se reconozca formalmente la segunda línea que el colegio necesita, de defender el derecho de las familias a acceder a una educación pública de calidad en el centro que han elegido. El Cruceiro de Canido tiene espacio, profesorado, proyecto y, sobre todo, tiene demanda. Este curso lo ha demostrado, 35 solicitudes. En un colegio público esto debería ser sinónimo de garantía y no de incertidumbre. Por eso estamos hoy aquí, para pedir al Ayuntamiento que nos acompañe en las posibles siguientes etapas de esta reivindicación. Su apoyo a la reapertura de la segunda línea de infantil en el Cruceiro de Canido y visibilizar públicamente su compromiso con la escuela pública. Muchas gracias por escucharnos. Moitas grazas a Lucía polas súas palabras. En nome das persoas que acompañan no Salón de Plenos, o texto da declaración institucional que imos a someter a pleno, de acordo coa que acabamos de escoitar, é dada a preocupación amosada por membros da AMPA do CEI Cruceiro de Canido en relación coa actual situación de escolarización do centro, da que manifestan ter coñecemento de 35 peticións de incorporación para o vindeiro curso escolar, exponse o carácter público do centro, a calidade e innovación educativa do colexio cunha comunidade escolar implicada no desenvolvemento curricular, infraestruturas e recursos do centro axeitados
para atender un maior número de alumnos, o que garante unha atención personalizada e de calidade a disposición dun equipo docente altamente cualificado, preocupado por actualizarse polo desenvolvemento integral do alumnado, a función dun departamento de orientación enfocado a aspectos académicos, emocionais e sociais, a capacidade, recursos e organización do CEI Cruceiro de Canido para desenvolver dúas liñas de educación infantil como aconteceu en cursos anteriores. Polos motivos anteriores, xustifícase a reapertura da mencionada segunda liña co obxectivo de que as posibles familias afectadas non se vexan na obriga de buscar alternativas fora do seu centro de referencia. E instase a Consellería de Educación ao desenvolvemento de dúas liñas de infantil no CEI Cruceiro de Canido, tendo en conta que as solicitudes de escolarización para o vindeiro curso ascenden a 35 peticións. Imos iniciar unha ronda polos grupos. Empezade. Como? Moitas grazas. Polo grupo do BNG ten a palabra a señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde a todas e todos. Moi boa tarde tamén a todos nos que acompañan hoxe aquí representación das familias do Cruceiro de Canido. Agradecemos tamén a AMPA e os grupos que esta moción se convertirá nunha declaración institucional, pero como xa dixo Lucía na súa intervención, se non fora por a movilización das familias implicadas e da AMPA, aos que lles hai que estar agradecidas pola implicación polo centro, hoxe o xefe territorial non tería asistido ao Cruceiro de Canido e dar non unha solución, pero sí un parche pequeno para que estas familias teñan esas estean no centro. Pero ao final, como xa tamén dixo Lucía, non se trata máis que de un parche, e que hai que estar esperando a que se habilite sí ou sí esa segunda línea en educación infantil, porque é o que dá futuro ao Cruceiro de Canido, é o que fai que esta educación sexa pública de verdade con garantías, porque é o que xustifica que haxa unha segunda, un profesorado de apoio, que este ano non o vai ter. E hai que seguir loitando para que isto aconteza. Polo tanto, agradecemos de novo a AMPA e as familias estar hoxe aquí, pero que hai que seguir loitando para que esta segunda línea se faga realidade. Moitas grazas a todos, boas tardes. Moitas grazas. Polo grupo de Ferrol en Común ten a palabra a señora Purriños Carballeira. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, moi boa tarde, nenos, nenas, xente, familias. A verdade é que, bueno, ver un pleno así sempre que ocorre hai que dicilo. Moitísimas gracias pola vosa loita, moitísimas gracias por poñer a educación no primeiro plano, que moitas veces queda relegado. É unha prioridade, ten que ser, tanto para as administracións como para a sociedade. Por iso, hoxe estades aquí e creo que estamos todos aquí. Simplemente entendemos a vosa preocupación, vamos vos escoitar, vamos a seguir con vos no camiño e creo que desta maneira sí que se pode conseguir esa segunda liña que se consolide e todo o necesario para que a educación pública sempre sexa en igualdade de oportunidades e para todas e para todos. Moitísimas grazas, é un placer tervos hoxe aquí, Canido. Graciñas. Moitas grazas. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora do Pico Malde. Boa tarde a todos e todos, especialmente a toda esta rapazada que, como dixeron os meus compañeiros, dá vida a este pleno, un pouco de alegría nesta tarde tan soleada. Como non pode ser de outro modo, o Grupo Socialista, que sabedes que vos acompañou tamén o outro día nas reivindicacións diante da porta do colexio pedindo esa segunda liña, estamos aquí para apoiar as reivindicacións das familias e ir un pouco máis alá e pedir un profe de apoio, máis PTs, profes de audición e linguaxe que son tan necesarios nestas aulas tan diversas que temos porque a sociedade é diversa, cambiante e precisamos atención. Escola pública de calidade para todos. Entón que saibades que, aínda que esta foi unha iniciativa unilateral do Bloque Nacionalista Galega, os grupos da oposición estamos tamén aquí, en este caso tamén o Grupo Popular, para axudar e remar todos na mesma dirección e que saibades que podedes contar con nós para todas estas demandas e para seguir reivindicando unha escola pública de calidade. Moitas grazas.
Moitas grazas, señor Pico. Ten agora a palabra a concelleira de Educación e Universidade. Ben, pois moi boas tardes a todos. Encantada de telos aquí. Sodes os meus veciños, podedes ser os meus futuros alumnos tamén. Por eso sabedes que este goberno, como víchedes, estamos apoiando todo o que podemos para que esas 15 familias podan ir ao centro que eles mesmos elixiron. Damos este paso para poder seguir para adiante, nunca para atrás. Se a matrícula sigue así, sabedes que se conseguirá a línea e non haberá ningunha dúbida en que se manteña durante o tempo. Nada, moitas gracias, sabedes que tedes o meu apoio, eu tamén sou mestra, polo tanto coñezo ben as dificultades que pode haber, pero entre todos creo que asimos ir solucionando pouco a pouco. Moitas grazas. Bueno, pois vamos ás declaracións institucionais. Son acordos de todos os grupos políticos, son o máximo refrendo dos vosos representantes ante un feito na cidade. Vamos a votala testimonialmente, ainda que xa hai acordo previo dos grupos políticos. Votos a favor. Secretario. Ya está. Imos a pasar ao seguinte punto. Non sei se... Supoño que xa non é de interese. Polo tanto, vamos a esperar 2 minutos mentras os nenos e nenas abandonan o salón de plenos e as súas familias. Moi ben, pois seguimos co pleno, señor secretario. Punto seguinte. Proposta de aprobación inicial da modificación do anexo de subvencións nominativas para o exercizo 2025. Ten a palabra para a defensa, para a presentación da proposta a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Un saúdo a todas as persoas que teñen a amabilidade de escoitarnos ou de vernos e un agradecemento especial, por suposto, aos que nos acompañan neste pleno de abril.
Como xa se explicou na Comisión de Facenda, algunhas entidades deportivas comunicaron á Concellería de Deportes a súa necesidade de modificar o obxecto da súa subvención. Por este motivo, proponse agora a modificación do anexo de subvencións nominativas do ano 25 no que respecta ás subvencións adxuntas e que xa detallamos na comisión. Os importes son os mesmos importes e as mesmas entidades, soamente cambia o obxecto, posto que cambiaron os proxectos ou descricións destas entidades. O concelleiro de Deportes, señor Aldrei, tivo a ben acompañarnos na Comisión de Facenda e eu lle agradezco que aceptara a miña invitación para poder dar as explicacións necesarias por se algún grupo da oposición pois tivera algunha dúbida sobre algún aspecto. Como así foi, o concelleiro pudo aclarar todos os puntos e dar respostas técnicas que motivaron estes cambios de proxectos das entidades. Agradecemos aos funcionarios que participaron no expediente a súa axilidade, porque o certo é verdade é que se tramitou esta proposta pois moi rapidamente e isto nos fai poder respostar e atender coa máxima velocidade as peticións destas entidades deportivas que así non lo solicitaron. Procedemos, pois, á súa aprobación inicial. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, pois, moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas, compañeros e compañeiras, a todas as persoas que están hoxe aquí e aos escasos televidentes, supoño. Ben, este é o pleno de hoxe, é sintomático da acción deste goberno. Temos un punto que é unha modificación formal dunhas subvencións nominativas, que non implica nada máis que cambiar 5 nomes. É unha proposta que se trouxo a Comisión pola porta de atrás, en a documentación, para aprobar a construción dun edificio que xa viña de bastante lonxe e que, bueno, agora queren sacar os réditos, algo comprensible e lexítimo. Ese é o valor que lle dan vostedes á democracia, un pleno válido do contido, un pleno que é o máximo órgano do Concello, como ben acaba de dicir o alcalde, o que se aproba aquí o que ten máis legitimidade de todos os acordos, que en base a un regulamento que aprobaron só vostedes, levan todos os temas á Xunta de Goberno, que agora xa ni sequera nos van a dar copias das documentacións, por esa man de ferro que pretenden impoñer coa súa maioría autoritaria. Creo que, bueno, como digo, describe perfectamente o que pensa o goberno do Partido Popular da Democracia, que non a quere, simplemente. Neste punto, bueno, simplemente recordar todos os informes da intervención municipal nas distintas liquidacións e documentos que aproba, onde incide no exceso de subvencións nominativas que deberán ser de concorrencia e que vostedes mesmos reclamaban de anteriores gobernos, pero que pasados 2 anos non só se manteñen, senón que se incrementan, é un abuso da discrecionalidade deste goberno. Nada máis, e moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, eu creo que o máis significativo deste pleno municipal é que non hai nada significativo. O máis importante e o debate máis trascendental que podía haber ao longo desta sesión xa o tivemos e ademais non foi a instancia do goberno. Estamos cunha proposta de orde do día que, como xa se comentou agora, consisten en 2 puntos: un modificar unhas subvencións nominativas, modificarlle o nome a unhas subvencións nominativas, e outra facer unha declaración de interese municipal para un edificio da universidade, algo que creo que a estas alturas ten pouco debate. E rematou o pleno de hoxe, non hai nada máis que tratar. E parece que esta era a intención que tiñan vostedes cando propuxeron este pleno municipal a declaración de Ferrol como grande cidade. A intención de furtar o debate político. Para iso aprobaron un regulamento que limita as iniciativas dos grupos municipais, que limita eses debates públicos, pero a súa vontade tan antidemocrática e tan autoritaria que isto non lles pareceu suficiente, e ao longo destes xa 2 anos decidiron
dar un pasiño máis. E agora o que pretenden é limitar o acceso á información dos grupos municipais aos expedientes que teñan a ben vostedes tramitar. A partir de agora deixaremos de recibir esa información a través dos mecanismos habituais, como pode ser un correo electrónico en documentación que está en formato electrónico e teremos que acudir a onde vostedes nos ordenen para poder visualizar a información que vostedes consideren oportuno. Se pode ver, pero non se pode tocar. Creo, ademais, que este comportamento é dun cinismo absoluto. E digo cinismo porque a súa vontade, a súa argumentación durante o anterior mandato iba xustamente no senso contrario, permanentemente exixindo documentación, permanentemente reclamando información, e vostedes o que levan facendo desde que chegaron ao goberno desta cidade é xustamente o contrario. Pero creo que o paso que están pretendendo dar a partir de agora pasa xa calquer límite aceptable. Poden vostedes adoptar esta decisión, teñen vostedes os votos para poder facelo, pero carecen de total legitimidade. E creo, ademais, que evidencia a súa falta de respeto polas opinións diverxentes, por opcións políticas que poden ser máis ou menos concordantes que vostedes propoñen, pero que son tan lexítimas como a súa en esta cidade. E creo que, sinceramente, unha verdadeira lástima non só para este pleno municipal, sino para o conxunto da cidade, esta deriva que desde o actual goberno se está adoptando coa intención de furtar o debate no órgano que, como vostede ben dixo, e neso estou totalmente de acordo con vostede, é o maior lugar e órgano de representación pública que existe na cidade de Ferrol e que vostedes están deteriorando e deturpando. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista, señor Mato. Moi boa tarde, señor alcalde, moi boa tarde, concelleiros, concelleiras. Pois no mesmo sentido no que se pronunciaron os dous voceiros que me precederon, señor alcalde, eu creo que o que está a suceder con esta corporación municipal e co seu goberno non ten ningún precedente. Eu creo que neste concello, como en calquera outro concello do mundo, cando se manda unha notificación aos grupos, ten que vir amparada nunha resolución administrativa. Entre outras cousas, para que nós podamos tamén facer as nosas propias valoracións. Dende cando unha instrucción se manda por correo electrónico aos grupos para decirnos, basicamente, que temos que acudir a molestar ao seu traballo aos propios funcionarios municipais para reclamar unha documentación, unha información que temos dereito a facer. As resolucións administrativas son imprescindibles, teñen que estar asinadas por técnicos, non se poden tomar as decisións como cada un lle apeteza. E creo que non é a primeira vez que falamos deste asunto, porque a verdade é que neste concello nunca se deu a circunstancia que se está dando neste momento, donde cuestións importantes para as que fomos elexidos nós tamén, que para supervisar, comprobar, verificar e facer o noso traballo de oposición cada vez é máis complexo. Eu lamento que dende logo se teña este concepto da participación. Vou máis sumar algo que decía agora o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, non? Lembrarlles que vostedes teñen falado moitísimo no anterior mandato e nos anteriores tamén, non? En relación con como se suministraba información, en que prazos, como se poñía a dispor de todos os grupos políticos, porque, entre outras cousas, señor alcalde, a democracia é eso. É dicir, non hai ningún problema, vostede ten maioría absoluta, pode tomar as decisións e tamén toma responsabilidades de tomar esas decisións. Pero creo que a democracia é algo máis. A democracia é compartir o traballo que se fai. Dende logo non lle vou a negar a legitimidade que ten como goberno municipal con maioría absoluta, pero que sí que podo discutir moito son as formas e como se fai, e non solamente eu. A mí me gustaría ver, como digo, unha resolución administrativa para cada notificación que se fai a cada grupo. Non é de recibo que os concelleiros do Grupo Municipal Socialista teñan que ir, de algún xeito, mendigando en cada negociado que se poda poder acceder a un expediente municipal,
para que se cree que fomos elexidos, señor alcalde? Fomos elexidos para controlar e verificar, bueno, que se fan as cousas como se teñen que facer. E xa lle digo, creo que esta deriva é perigosa, porque do mesmo xeito que vostedes toman a decisión, tamén asumen a responsabilidade de tomala. Pero ten que ter unha resolución administrativa, non vale un correo electrónico. Imagínase vostede que eu lle dixera que de repente se cambian as normas municipais a través dun correo electrónico. Que me diría? Lembra vostede como, aparte de facelo partícipe de temas fundamentais para a cidade, cando se lle otorgaba a vostede a información, por exemplo, dunha xunta de goberno? O lembra? Vai á hemeroteca e o saberá no mesmo momento no que se tomaban as decisións na xunta de goberno. E creo que ese é un principio básico da democracia. A verdade é que eu levo dicindo tanto a título particular como neste pleno denunciando en varias ocasións. E creo que isto verdadeiramente se achega a un punto no que quizás teñan que ser outras digamos, outras instancias as que teñan que verificar se verdadeiramente o que se está a facer neste Concello responde a un mínimo, xa non respeto, sino a unha mínima legalidade. Non pode vir calquera persoa que apareza ou que este dando asesoramento a un goberno municipal a decirnos ao grupo municipal que a partir de agora se vai a facer isto de tal xeito. Aquí non se funciona así, señor alcalde, vostede o sabe perfectamente. Terá que vir con unha resolución administrativa que se tomara en algún órgano de goberno. Aos poucos días se nos cambia esa fórmula para consultar documentación. E despois se nos di que solamente se vai a facer cando se pregunte en comisión, non cando se rexistre a través do rexistro xeral. Mire, a verdade é que isto roza pois nin nos réximes totalitarios, señor alcalde. Non houbo un precedente neste Concello nin parecido a este, nin cando vostede tivo no anterior mandato maioría absoluta igual que agora. Por lo tanto, yo digo, porque xa yo dixen outro día, si non nos dá vostede a información a que temos dereito, a teremos que pedir onde corresponda. Pero isto non pode seguir así, señor alcalde, porque a verdade é que faisenos moi difícil facer un traballo que é para que nos elixiron. E simplemente, porque este é unha cuestión previa deste pleno, simplemente, pois, tamén recoñecer que, por exemplo, neste punto no que estamos a falar hoxe, pois, agradecerlle que, por fin, pois, esa axuda que se lle dá ao Clube Praia de Pantín sexa para realizar un evento en Ferrol. Nese sentido, pois, me alegro moito de que eses eventos non se fagan en outros municipios que non son o noso. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Matos, señora concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, este punto trata dunha modificación no orzamento deste ano, non? Como sempre recordo, cada un de vostedes conseguiu facer un orzamento en 4 anos. A estas alturas de mandato, de feito, ningún de vostedes tiña feito todavía ese único orzamento que fixeron en cada seus 4 anos de mandato. Este goberno, con este alcalde, leva xa 3 orzamentos feitos, no tempo en que vostedes, como digo, todavía estaban atopando o bolígrafo. Non o digo porque iso explica moitas cousas. Explica, por exemplo, escoitar os seus argumentos e o que acaban de decir. Tamén explica a diferencia que hai entre facer un orzamento en 4 anos e facer 3 orzamentos en 1 ano e medio. E a diferencia é que este goberno fai orzamentos a favor dos veciños e non o contrario. A diferencia é que este goberno escoita e adapta os orzamentos ao que necesitan os veciños e non obliga aos veciños a adaptarse aos orzamentos. Esa é a gran diferencia e esa é a nosa liña de actuación. Se polo motivo que sexa, pois os veciños ou as entidades deportivas, como é neste caso, nos piden que se modifique o obxecto do proxecto a financiar, pois este goberno atende o que se lle pide e tramita coa máxima eficacia posible a proposta de modificación. Así entendemos nós a política municipal e así traballa este goberno.
Bueno, isto era o tema, pero como falaron de todo, menos da modificación deste capítulo do orzamento, queremos decir que, señor Mato, o que estamos facendo é garantizando o acceso á información. Non se emitiu ningunha instrucción por correo, a verdade é que non sabemos de que fala. Non temos máis que decir. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, señora Sanjurjo, unha poesía moi bonita, con retruécanos, metáforas e todas as figuras literarias posibles, para dicir que teñen un orzamento do que se executan 1 de cada 8 euros. É dicir, un orzamento que está nun papel aí, pero que a cidadanía de Ferrol non o nota no seu día a día, como é obvio e evidente. E traemos este tema a colación nun punto no que non corresponde, porque é o único foro público onde podemos denunciar esta falta de transparencia. Nos, por desgraza, non temos a cobertura que teñen vostedes, nin todo ese aparato, pero quero recordar que no mandato anterior e no anterior, o señor Tomé, aquí presente, e o extinto señor Padilla, pois comparecían semana sí, semana tamén, en rolda de prensa, denunciando que non se lle estaba trasladado de expedientes, do oscurantismo, etcétera, etcétera. E agora, o que están a facer, e que a cidadanía debe saber, é, a través dun artigo dun regulamento seu, directamente enviar un correo electrónico, sen ningún tipo de resolución, decreto, fórmula de regulamentación do procedimento, dicindo cal vai ser a partir de agora o acceso aos expedientes. Entón, poñamos por caso que queremos acceder ao expediente da reparcelación do Sánchez Aguilera, que serán 800 follas, e temos que ir nos tempos da administración electrónica cun boli e un papel para tomar nota do máis interesante dese proxecto na hora e no día que vostedes nos digan. Se iso é democracia, iso para vostedes é garantir o acceso, pois é o maior exercicio de hipocresía política que vin eu na miña carreira. Por lo tanto, creo que deben deixarse de eufemismos, dicir que non lles interesa a labor de fiscalización da oposición e que están a facer todo o posible para tratar de tapar as súas miserias con fórmulas regulamentarias e irregulares que nos impiden desenvolver o noso traballo. Nos somos representantes políticos tan lexítimos como vostedes, cada forza política ten os seus milleiros de votantes, que son cidadáns e cidadas de Ferrol, que teñen dereito a que as propostas que votaron nunhas eleccións sexan tratadas de levar adiante, e para eso necesitamos igualdade de condicións. Vostedes están xogando o partido con todas as reglas ao seu favor, ignorando completamente os mínimos parámetros democráticos que debe ter un concello, algo que nunca sucedeu. Pode tardarse máis ou menos en facilitar un expediente, pero esta regulamentación que non só non o vai facilitar, senón que impide calquera mecanismo, como digo, na administración electrónica de facilitar o seu acceso como se ten que facer, pois creo que fala por si mesmo. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Miren, eu, cando diante da exposición dun problema de carácter xeral e que afecta ao funcionamento dun órgano que é a máxima representación dos veciños e veciñas e que se expón por parte de diferentes grupos municipais. A contestación é a repetición dun mantra permanente e constante que, bueno, tampouco hai que ser ninguna lumbrera para aprenderse de memoria de que fixeron vostedes un orzamento en cada ano, evidencia dúas cousas. Primeiro, que nin escoitan, nin queren escoitar. E segundo, que a súa actitude é plenamente ou totalmente antidemocrática. Porque, mire, eu, se estivese no seu lugar, independentemente da posición que tivese que manter ou dos argumentos que tivese que defender diante de a exposición que se está a facer por parte do resto de grupos políticos, cando menos daría unha explicación, daría un argumento de por que tomo as decisións que tomo e buscaría, cando menos, algunha legitimidade para xustificar esta deriva. Cando diante deso, o único que fan é calar, aplicar a súa suposta maioría de maneira recorrente, sin dar ningún tipo de argumento e repetir frases feitas que non significan nada e que ademais están baleiras de contido, creo que
demostra que vostedes están aquí, pero realmente non querían estar. E ter que aguantar os razonamentos ou as explicacións que poidamos dar ao resto de grupos políticos para vostedes é un problema. E por eso toman as decisións que toman. Creo que, como dixen na miña primeira intervención, é unha verdadeira lástima que vostedes estén a levar a este órgano de representación política, a esta deriva, e en outras ocasións diríalles que reflexionasen, que pensasen que o que están facendo. Pero, diante da actitude que teñen, eu creo que non merecen nin eso. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, simplemente por lembrarlle a voceira, correo foi do día 2 de abril, por correo. Comenzaba, señora Sanjurjo, por buenos días a todos, os escribo para comunicaros que las solicitudes de acceso a la información de los concejales cambiarán la tramitación. Señor alcalde, enviar por correo unha instrucción é algo novedoso. Do mesmo xeito se podían mandar os expedientes e sería todo bastante máis cómodo, que era, por certo, o que se facía no anterior mandato. Insisto, debería de haber algunha resolución administrativa que amparase este correo. Unha resolución administrativa que é como se moven os expedientes en todos os concellos do mundo. Entre outras cousas, para que teñamos acceso a esa información. Pero, en todo caso, eu quero ir un pouquiño máis aló. Quero ir ao fondo da cuestión. É dicir, que isto non é novo. Levan vostedes 2 anos facendo isto sistemáticamente. Señor alcalde, eu creo que vostedes teñen 13 votos, non hai nada. Todos somos conscientes de que poden facer, como di a voceira, 4 orzamentos en 4 anos. Xa yo dixen, o raro sería o contrario. Entón sí que habería unha nova, porque teñen vostedes maioría absoluta. O que pasa é que nos estamos reclamando a parte que nos corresponde a nós, que fiscalizar este goberno e verificar si eses expedientes respostan ao que os cidadáns demandan de nós, que é poder facer as nosas achegas, as nosas aportacións, e poder, na medida do posible, melloralos para que sexan axeitados ao que a cidadanía necesita. E creo que sobran os exemplos, Creo que sobran os exemplos da colaboración que vostedes non queren. Sobran os exemplos. É lamentable, pero como xa lle digo, polo menos temos o dereito, se hai unha resolución administrativa detrás, de poder verificar se eso responde a un mínimo de legalidade. Se é un correo, pois non sei, cando teñamos que alegar algunha cuestión, lle mandaremos un correo, señor alcalde. O mellor así, as cousas funcionan mellor. Ese non é un xeito de traballar de ningún concello, deste tampouco. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Turno de peche, señora Sanjurjo. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois como punto casi non se referiron a él, damos por feito que está pechado, parece que se abre un debate, non? Bueno, pois para pechar só decimos que é todo o contrario do que din. Estamos aplicando o reglamento. Antes se pedían e non nos remitían, e agora se busca a forma para garantizar ese acceso. E insistimos, garantizamos o dereito á información, garantizamos a información, o contrario de que facían vostedes. Tamén nos din que, bueno, que non ten contenido este pleno, non? Pois, ojalá que nos gobernos anteriores pois viñeran os plenos así, vacíos de contido, porque en 8 anos son 96 plenos, e ojalá en cada un deles trouxeran vostedes un edificio de 15 millóns de euros que non lle costa un real, como decían antiguamente, a los ferrolanos, porque teríamos agora 96 novos edificios en Ferrol que, por desgracia, non temos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Imos a votar a proposta. Votos a favor. Abstencións. Ben, a
A proposta queda aprobada por 13 votos a favor e 12 abstencións. Houve aí... No, eu interpretei, é verdade que foi un pouco complicado, pero eu interpretei un voto favorable do Grupo Socialista. Non foi? Sí, pero non tiña visión completa, non ten culpa o secretario, non tiña visión completa do grupo. Disculpade. A proposta queda aprobada por 20 votos a favor e 5 abstencións. Moi ben. Punto seguinte. Proposta para declarar de especial interese a construción do edificio de investigación e innovación na industria EI3 en Ferrol, na parcela sita na avenida de Esteiro, Mazá 8C. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Agora, neste punto, traemos esta proposta para declarar de especial interés este edificio pois tan importante para Ferrol, non? Un paso máis para a transformación da nosa cidade e un paso máis cara adiante para construir o futuro de Ferrol. Non podo ocultar a alegría da construción deste edificio, é unha inversión estratégica para potenciar a investigación e a innovación na industria de Ferrol. Tamén a transferencia de coñecementos e fortalecer os lazos entre o ámbito académico e o sector productivo. Ubicarase nunha parcela na avenida de Esteiro e contribuirá ao maior investimento dos últimos anos para a cidade universitaria e o campus industrial. Son 15 millóns de euros, como xa anticipei no anterior punto, e trátase dun proxecto fundamental para a Universidade da Coruña, sobre todo para o campus de Ferrol. Será un luxo poder contar cun edificio adicado exclusivamente á investigación e á innovación. É unha nova demostración de que o Goberno de Rei Varela aposta pola colaboración entre administracións, porque é a forma de captar recursos para a Ferrol e construir entre todos a cidade que queremos deixarlle aos nosos fillos, ás nosas fillas, e que podemos querer e que queremos poder disfrutar, todos e todas. Isto é unha colaboración, como digo, entre a Universidade da Coruña e a Consellería de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional, e a posta en marcha deste edificio permitirá fomentar a investigación aplicada e a transferencia tecnolóxica nun campus que xa está consolidado como un referente en investigación e desenvolvemento industrial. Ademais, atraerá e reterá talento, xa que as infraestructuras modernas e especializadas en investigación industrial supoñen un polo de atracción para investigadores de alto nivel e reteñen talento local, contribuindo ao desenvolvemento económico e tamén social da cidade, que é o que todos queremos e polo que todos loitamos. Por iso, e de forma directa, contribuirá a este desenvolvemento económico da cidade, xa que a innovación xerada se traducirá na creación de novas empresas e na mellora dos procesos industriais existentes, impulsando así a nosa economía e o noso crecemento. E, como non, pois novos postos de traballo. Queda moito traballo por facer, o decimos sempre, o temos moi presente cada día, cada minuto, porque Ferrol non pode deixar pasar ningunha oportunidade máis. Por iso, o Concello de Ferrol e a Universidade da Coruña seguirán indo da man en todos os proxectos que sirvan para potenciar o noso campus, diversificar a oferta formativa e apostar pola investigación e innovación, o que redundará directamente e en poucos anos na cidade. Porque temos que impulsar a nosa industria, tanto a industria naval como a industrial, pois a diversificación e a modernización son as claves para poder construir o noso futuro. Agradecemos o que seguro será voto favorable do resto dos grupos que, aínda que non se posicionaron na pasada Comisión de Facenda, estamos seguros que apoiarán esta iniciativa e celebrarán
tamén a construción deste edificio de investigación e innovación para Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moi ben, moitas grazas. Pasamos da lírica, agora toca a épica. Moi ben, señora Sanjurjo. Pero, bueno, quero únicamente sinalar e puntualizar que, aínda que imos votar a favor, o que estamos aquí aprobando, porque aquí parece que estamos poñendo ladrillos aquí o señor Rei Varela para construir este edificio. Creo que isto está bastante lonxe da realidade. O acordo que se ve a aprobar é declarar a efectos fiscais no ámbito da ordenanza reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras de especial interés a construción de edificios de investigación e innovación na industria E13 en Ferrol. É dicir, unha bonificación fiscal o que estamos aprobando. O sea, está moi ben, moi glorioso o discurso, a industria industrial, a industria naval, efectivamente. Eu tamén estou totalmente de acordo, pero a día de hoxe o que traemos aquí é unha declaración para que esta construción poda beneficiarse de efectos fiscais. Co que estamos de acordo tamén, non digo que non. Dende logo, o traballo sostido polo noso campus nos últimos anos é máis que salientable. As súas sinerxias establecidas co estaleiro naval público pois foron incrementándose nos últimos anos. Hai que agradecer, e quero aproveitar a intervención, o traballo sostido no tempo polas últimas vicerrectoras, as tres mulleres, ademais, Araceli Torres, María Jesús Movilla e Ana Ares, que, dende logo, a súa persistencia e insistencia no desenvolvemento dun campus industrial que vaya máis alá dun mero nome, que teña efectos reais na nosa industria, é salientable. Este edificio é un chanzo máis, e, dende logo, nos, como grupo municipal político de Ferrol en Común, alegrámonos de que isto poda ser unha realidade no menor prazo posible, que podamos desenvolver un polo industrial como que foi Ferrol nos anos 80, volvamos a eses tempos. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, creo que desde o Bloque Nacionalista Galego temos reiterado en diferentes ocasións a necesidade de apostar pola innovación e pola investigación como un elemento fundamental para o desenvolvemento do sector industrial naval na cidade, tanto militar como civil, non no industrial. E sobre a base diso, creo que hai algúns argumentos que se teñen exposto nos que estamos de acordo, cando se afirma que este posiblemente é o maior investimento que se vai desenvolver na cidade ao longo dos últimos anos. Parece lóxico cando na liquidación do ano 2024 o Concello de Ferrol non chega nin o 8% de execución deses investimentos e posiblemente tamén sexa así derivado de que este proxecto non depende do Concello de Ferrol e por eso tamén creo que o mínimo que podería facer esta institución é cando menos bonificar a licenza, que é o que basicamente se vai a propoñer a través desta resolución de acordo. Creo que a universidade debe ser un elemento catalizador non só para o desenvolvemento económico, sino para o desenvolvemento urbano desta cidade. Creo que leva moitísimo tempo sin terse en conta como se insire esta institución dentro do que a trama urbana do Concello de Ferrol e penso que, bueno, quizáis un poquito máis que declarar de interese municipal a construción dun edificio, neste caso de investigación e innovación por parte da Universidade no Concello de Ferrol, un pouquiño máis. Penso que o goberno local debería facer e neso instamos a que se fagan. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois tamén no mesmo sentido, non? Eu creo que, efectivamente, mire que é difícil que poda compartir o discurso da súa voceira, pero neste caso, pois mire, hoxe vou a compartir o discurso da voceira do Partido Popular casi íntegramente, menos o de industrial, que non sei o que é, pero bueno, independentemente diso, sí que reclamamos en moitas ocasións, pois precisamente este sí creo que é un bo motivo de ledicia, non? Eu creo que, como xa se ten dito, pois efectivamente é importante facer unha aposta, primeiro, pola universidade pública. A universidade pública en Ferrol seguramente xa terán escoitado en moitísimas ocasións, porque eu tamén poden tirar vostedes de hemeroteca,
teño dito que seguramente é a maior palanca seguramente de modernización, de innovación e de fomento da industria, non, en Ferrol, non? Creo que é importante tamén que as universidades estean adecuadamente financiadas, que é outra cuestión importante na que se podería facer un debate público. Creo tamén que os recursos cada vez en Galicia pois son máis escasos para as 3 universidades públicas e, polo tanto, tamén hai un traballo que facer, señor alcalde, nese sentido, para defender non somente o noso campus, sino o ensino público en xeral. E creo tamén que, dende logo, pois ese edificio que se vai a construir na Avenida de Esteiro, que creo que vai albergar pois boa parte dese coñecemento que atesoura a nosa mocidade, é imprescindible para que a universidade siga medrando, non? Eso ten moito que ver con como se está a desenvolver pois esta aposta que tamén se está facendo dende o Goberno de España por esta cidade, por esta comarca. Xa pasou noutro pleno, o mellor hai que facer, en vez dun pleno cada mes, o mellor hai que facer 2. Sería complicado que tiveran contido, porque lles vou a lembrar que no último pleno falábamos dunha visita posterior que se iba a producir, mañá vais a producir outra visita en relación con boas novas para esta cidade, e creo que eso ten moito que ver con ese campus industrial. Creo que eso ten moito que ver coa calidade do ensino público que se está a dar dende a Universidade da Coruña, e creo que eso ten moito que ver con, como decía Jorge Suárez, hai un intre, pois co bo traballo que fixeron pois as 3 últimas vicerrectoras, non tamén. Pero insisto, hai moito traballo pendiente. A mí me gustaría saber como se vai a financiar esa futura residencia universitaria, que se vai a facer en relación coa ampliación do campus, que cada vez é máis necesaria, ou como se vai a dedicar pois esa parte do entorno do Sánchez de Aguilera coa que contaba pois a universidade para poder seguir desenvolvéndose, non? Creo que temos que alegrarnos de que haxa unha aposta polo ensino público, que a diferencia de outras comunidades en Galicia non renunciemos nunca a dispor dese ensino, como digo, público, non promover o ensino privado que só fai diferenciar a uns e outros en función das capacidades económicas que teñen cada un, e creo que, como decía a señora Sanjurjo, tamén niso estou de acordo, teñen vostedes moito que facer. Neste caso, me alegro moito de que se poda declarar de especial interese pois ese edificio, pero me gustaría que viñeran aquí con algún proxecto que fixeran vostedes. Por exemplo, poderían haber tomado algunha iniciativa para que ese edificio, que creo que non resposta exactamente, porque non hai recursos ao proxecto inicial, que tiña un importe de construción de 20 millóns de euros, pois poidera recibir fondos que vostedes nin solicitaron, nin se lles pasou pola cabeza, e que estaban disponibles, por exemplo, dentro dos fondos de transición xusta. Pola miña parte, máis nada, parabéns, señora Sanjurjo, polo que vai a facer a Xunta de Galicia e a Universidade da Coruña. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Creo que pode pechar vostede brevemente. Claro, moitas grazas. Xa dixen penso. Eu penso que tamén. Bueno, pois con esta bonificación incentivamos unha inversión clave para Ferrol. Nos non queremos discutir. Xa vimos o que levan as discusións e os enfrentamentos entre partidos políticos. Nos preferimos mirar para diante e traballar. Traballar na construción dun futuro para Ferrol e dun futuro para todos nós e para as nosas fillas e os nosos fillos. Este edificio de investigación e innovación non é unha palabra ou un proxecto no aire como moitos que había estes últimos anos. É unha realidade, son feitos, e son 15 millóns de euros que consigue este alcalde para a súa cidade. O resultado dun alcalde que mira pola cidade e polo seu futuro, buscando colaboración con outras administracións e conseguindo fondos
e recursos para Ferrol. Señores, Ferrol está cambiando. Ferrol está en movimento. E queremos Vaya que sexa rematando, fruto... señor Sanjurjo. Me queda tempo, señor. Bueno, pois agradecemos o voto favorable, como non pode ser de outra maneira. Moitas grazas. Moi ben, votamos. Home, agora temos que votar, joder. Si non volve a falar, A ver, sí, quere... Unha frase, a ver, se pretende pechar un debate dicindo que a oposición non traballou nin teña proxectos, é difícil de pechar un debate. Non foi así. Como non? No. Rebobinamos? No, mellor non rebobinar. Bueno, creo que hai acordo en torno a este tema estratégico de cidade, non? Por lo tanto, creo que corresponde que votemos. Votamos. Votos a favor. Ben, a proposta queda aprobada por unanimidade, verdad? Moi ben, moitas gracias. Punto seguinte, señor secretario. Das víctimas. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. Temos que dar conta, como ven sendo habitual, das víctimas da violencia de xénero. Neste mes de abril, as mulleres que lembramos foron 4 mulleres. Unha delas, unha menor de 5 anos, que foi asasinada, foi unha víctima da violencia vicaria, foi asesinada o pasado 1 de abril en Murcia. Josefa, de 76 anos, asesinada polo seu marido no seu domicilio en Bolo, Ourense. Diana, de 48 anos, e nai dunha filla, foi asesinada tamén pola súa parella no seu domicilio das Palmas. Marta, de 44 anos, e nai dun fillo menor de idade, tamén foi asesinada pola súa parella en Tarragona. Trasladamos, polo tanto, todo o noso agarimo e noso apoio ás familias das víctimas e, como non, condenamos unha vez máis toda a violencia que se exerce sobre a muller por o feito de ser muller. Moitas grazas. Moitas grazas, dada conta xa das víctimas portais de violencia de xénero que desgraciadamente siguen sucedéndose pleno tras pleno. Pasamos ao apartado de mocións. Hai unha solicitud de palabra para a moción número 8, por lo tanto, ímola tratar en primeiro lugar. Señor Blanco Carballo, ten vostede a palabra. Boas tardes, señor alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros. E agradecer tamén a Ferrol en Común e o BNG, partidos que se integraron na Comisión Pro Memorial, por darme a posibilidade de estar hoxe aquí facendo unha proposta. Unha proposta que espero que sexa unánime na súa aprobación. Non só porque creemos nas utopías, senón porque é de xustiza e de claridade, de transparencia e de honestidade o que vamos plantexar. E espero, reitero, que sexa aprobada por unanimidade. Porque é algo que todos, con sentimento, representamos entre todos. Aquí non falo ni de oposición, ni de equipo de goberno, sino do conxunto dos concelleiros, teñen que estar ao lado sempre das víctimas e non dos verdugos. E por iso vou comenzar, mirade. Cando se fixo a inauguración do monumento ás víctimas do franquismo, non supuso un punto final. Xa na propia inauguración plantexamos que había que facilitar o acceso no Castelo de San Felipe ao muro onde se fusilaba. Non é normal visitar todo o conxunto arquitectónico da fortaleza e que se excluya como única medida o acceso a dito muro. Isto é anómalo. Nunha reunión que tivemos en abril co señor Pontefar,
Plantexamos doutra volta el que se facilitara o acceso a dito muro donde se fusilaba. Lamentablemente ha transcurrido un ano e as cousas siguen igual. Por eso estamos hoxe aquí, para tratar de mudalas. Es que non vexo ben. Teño un problema de vértigo que é palpable, verdad? Entendemos por razóns obvias que durante o franquismo non se permitira o acceso ao muro donde se fusilaba, é obvio. Pero en democracia e a día de hoxe é inconcebible que non se permita o acceso a dito muro. En democracia non se pode ocultar parte da nosa historia e hai que visibilizar eses feitos por rigor histórico e por ética democrática. Máxime cando existe unha porcentaxe moi elevado de visitantes que teñen un interés memorialista nas visitas aos castelos. Dase a paradoxa, ademais, que na divulgación das visitas guiadas polo castelo para este presente ano 2025 vou ler literalmente: no llega con una simple visita al castillo. Es muy importante hacerla con una guía porque esta fortificación de 16.000 metros cuadrados está vacía. Si no nos tienes a tu lado para mostrarte los rincones más escondidos, te quedarás a medias. Solo verás grandes paredes de piedra al borde del mar. Te hablaremos del pasado y de su historia más reciente. Te descubriremos todo lo que las piedras no te cuentan. Isto é o que din públicamente os encargados de mostrar o castelo. Pero a realidade é que non é certo porque non se mostran todas as pedras ni todos os lugares. Hai un lugar que é emblemático, que é onde perderon as vidas os nosos cidadáns que nos antecederon. O castelo é certo que é unha peza e que en ese sentido coincidimos co alcalde Rei Varela, que o castelo é unha peza arquitectónica e que hai que transformala para que luza na súa nova cara. Pero ben, esa peza arquitectónica situada na entrada da ría, nun contorno idílico, desde o punto de vista paisaxístico, vistas espectaculares do azul do océano, da placidez da ría, da frondosidade e verdor das montañas e o remanso da propia vila de San Felipe. Todo eso é precioso, pero consideramos que o castelo é algo máis. Con relación ás reformas, creemos que hai que diferenciar entre o esencial e o complementario. E coincidimos unha vez máis co señor alcalde en que é esencial a restauración e conservación do castelo, esencial. Pero tamén consideramos que é esencial a cuestión museística e memorialista. A ver se me pasa a página. E hai outros servicios que non son tan esenciais, pero son complementarios, como é a cuestión de hostelería. Pero os esenciais son, evidentemente, a conservación, a restauración e a memorialista. E é que o Castelo de San Felipe é un legado da nosa historia recente con un pasado atroz. Foi prisión de disidentes do fascismo e o que é o peor, tamén de exterminio. A execución despiadada de comunistas, socialistas, anarquistas, galeguistas, republicanos, masones e militares fiéis ao goberno electo da República. En definitiva, a eliminación perversa dos que non pensasen exactamente como os militares sublevados. E é, por tanto, unha reliquia e un reflexo do noso pasado que non se pode ocultar. Ademais, a gran maioría dos fondos proveñen da Unión Europea baixo a denominación Next Generation, é dicir, as seguintes xeracións. Por elo, consideramos que é imprescindible que coñezan eses feitos deleznables para que non se repitan. Así, faino os países da nosa contorna, como é Alemania, onde existen monumentos e museos
que explican os horrores do nazismo. Tamén en Polonia está o campo de exterminio de Auschwitz, onde existe un museo chamado Birkenau, visitado curiosamente por Felipe VI en xaneiro deste ano. En Austria está Mauthausen e todos os anos en Viena, a capital de Austria, conmemoran con eventos oficiais diante do monumento contra a guerra e o fascismo, para que non se esqueza nin se repita semellantes atrocidades. Curiosamente tamén, Felipe VI participou no ano 2022 en xaneiro xunto co presidente de Austria frente ao monumento contra o fascismo. E xa vou rematando, porque isto é moi simple, se trata de votar, e de votar ben. A ver se o atopo. Tedes que perdoar, pero é un problema no de nervios, sino problema que teño nas mans. Por iso solicito que se aprobe o acceso ao muro donde se fusilaba xunto a un panel informativo no portalón que dá acceso ao foso do muro, así como outros panéis didácticos no propio muro. Creo que desde o punto de vista democrático é incuestionable e creo que todos sabemos que ten un custo económico insignificante. O día da presentación no Ateneo do libro de Memorial e Monumento, tras escoitar as razóns que esgrimimos para o acceso ao muro, o concelleiro de Cultura, señor Pontefar, manifestou públicamente que estes eran argumentos irrefutables. Por todo iso, esperamos que se aprobe por xustiza e por respeto ás vítimas e incluso por dignidade e humanidade a quen deu a súa vida pola liberdade e pola democracia. Gracias. Moitas grazas. Para a defensa da moción por lo Grupo de Ferrol en Común, ten a palabra a señora Purriños Carvalho. Moitas grazas de novo. Bueno, en primeiro lugar, moitísimas grazas a Tom Blanco por estar hoxe aquí. Sí, xa está. Nada. Eso, gracias a Tom Blanco por estar hoxe aquí acompañándonos. Bueno, tamén aproveitar por agradecerlle esa loita incansable que sempre está día tras día, tanto os grupos políticos como a sociedade, por esa xustiza desas vítimas do franquismo na comarca. Moitísimas grazas, Tom. A verdade é que, bueno, hai que comezar dicindo que estamos ante unha moción moi clara, pero tamén moi significativa para dignificar o asesinato, bueno, dun mínimo máis ou menos de 79 persoas, pero tampouco hai unha cifra exacta, nos comentaba outro día, nese castelo de San Felipe, pero tamén a todas as vítimas do franquismo. Sobre 80 persoas máis ou menos que se saiba, con nome e apelidos, e que o último que viron foi o fascismo que os mataba ou as mataba nun muro do noso castelo. Ese muro que é o que hoxe queremos recoñecer e honrar. Ese muro que foi obxecto de morte e de falta de respeto e liberdade cara a persoas que defendían unha democracia entre os anos 1936 e 1942. Van moitos anos, máis de 20, dende que o neto de Amada García, unha das mulleres asesinadas, solicitaba poder acceder ao lugar concreto onde sucederon os crímenes. Despois de tantos anos, colectivos vencellados á memoria democrática e facendo, xa que hoxe está aquí, unha especial mención á Comisión Promemorial, promotora desta moción, lévase loitando para que se faiga posible o paso e se poidan sinalar como merece o lugar dos feitos. Xusto onte fixo un ano en que esta Comisión Promemorial xa realizaba dita solicitude e destacamos tamén que xa se celebraron reunións coa recente Comisión Sectorial da Memoria, onde este tema quedou sobre a mesa. Pero non houbo por parte deste Goberno unha resposta concreta e segue sen eliminar o peche de acceso. É necesario que a memoria democrática non se esconda, senón todo o contrario, se permita que as persoas visitantes coñezan a nosa historia, toda a nosa historia, porque o fascismo matou na nosa cidade e houbo vítimas que deben ser recoñecidas e lembradas. Por eso é tan necesario que esta cidade se constitúa como espacio da memoria e abrir o acceso ao muro onde tiveron lugar tantos asasinatos é unha débeda e un acto máis de xustiza histórica, igual que o foi o levantamento do monumento ás vítimas do franquismo en Ferrolterra e o Ortegal o ano pasado.
Os actos da memoria seguirán dignificándose lugares e poñendo placas en honor ás víctimas, aínda sen permiso. Seguirase presentando mocións e seguirase loitando para darlles voz ás víctimas do franquismo. E como se di no libro sobre a Comisión Promemorial e o Monumento ás Víctimas, farase para que a súa memoria e os horrores da ditadura non se esquezan xamais. Abrir o acceso a este muro e sinalalo para contar o que ali sucedeu e falar de dignidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señor Rivas. Grazas. Grazas, señor Rei. Eu, en primeiro lugar, agradecer novamente a Ton a súa presencia neste pleno e creo que ten razón. Esta é unha proposta moi simple, consiste en votar e consiste en votar ben. E despois de votar ben, dar cumprimento aos acordos que se votan. En segundo lugar, gustaríame agradecer novamente tamén a Comisión Promemorial a súa insistencia e celebrar que, cando menos, continúen con ánimo reivindicativo e propositivo co obxecto de recuperar a memoria e a dignificación de persoas sometidas ao escarnio dun réximen atroz. Creo que é fundamental extraer do anonimato as historias silenciadas durante décadas e colectivizar as razóns polas cales se fan necesario ou tan necesarias propostas como estas, porque a realidade é que o que aconteceu no noso país e na nosa cidade desde que se produciu o alzamento militar non foi unha guerra, está moi lonxe de ser unha guerra, foi un exterminio, un xenocidio, chámanlle como vostedes queiran, e creo que o muro do Castelo de San Felipe dá boa conta disto, con ao redor de 80 persoas fusiladas, asasinadas contra estas pedras. O Castelo de San Felipe é un dos símbolos desta cidade, é o desde o punto de vista patrimonial, desde o punto de vista arquitectónico, e ese símbolo hoxe continúa abandonado físicamente, con deficiencias no seu mantemento, sin control de acceso, con limitacións para acceder a determinados espazos, como se acaba de mencionar por parte de Ton, e creo que vai sendo hora de que poñamos en valor ese patrimonio que temos, tanto desde o punto de vista físico como desde o punto de vista da dignificación e resignificación destes espazos. E por eso esta moción é tan importante. Compre, ademais, rematar coa edulcoración, co blanqueamento dun réximen terrible que durante todo este tempo, a través do seu silenciamento, cometeu atrocidades que vai sendo hora de que todos e todas sexamos coñecedores delas para que non se poidan volver a repetir. E creo que vai sendo hora tamén de que nos empecemos a preguntar ao respecto de cando rematou esa famosa transición, porque vendo actitudes ou vendo realidades como as que hai nesta cidade, a pregunta que nos deberíamos facer todos e todas é se esa famosa transición rematou a día de hoxe e a estas alturas do século XXI. En Ferrol siguen existindo vestixios franquistas do pasado. Hai placas, hai esculturas, hai nomes de rúas, estandartes pendurados dos corredores de acceso a este pleno municipal, e que cada vez que vimos aos debates supostamente democráticos que celebramos como día de hoxe, temos que recorrer no camiño a acceder a este espazo. E en Ferrol vostedes teñen votado en contra da retirada de todos estes símbolos. Creo que deberían empezar a reflexionar sobre este tipo de actitudes, porque a última razón pola que presentamos esta moción xunto a Ferrol en Común e a Comisión é unha razón sinxela e limítase ao feito de que no BNG somos demócratas, pero somos fundamentalmente humanos e humanas. E o que pretendeu aquel réximen foi rematar con calquer vestixio de humanidade. Pretendeu rematar con calquera que se opuxese ás súas directrices fascistas. E como así, xa comentou Ton, matou indiscriminadamente, matou de todo. Matou comunistas, matou anarquistas, matou nacionalistas, asasinaron a calquer persoa que se opuxese a aquel réxime infame. E por estas razóns, porque somos fundamentalmente humanos e humanas, presentamos esta moción case que obriga de que se poida dar cumprimento ao acordo que se presenta, que creo que é dunha sinxeleza
clara e facilmente executable. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Martínez Montero. Sí, moitas gracias. Boa tarde a todos e todas. Pois a verdade é que, bueno, nós recibimos esta moción, bueno, pois cunha certa sorpresa, non porque non estemos de acordo cos puntos que se expoñen ou que se solicitan, porque de feito poderíamos suscribilos na súa totalidade, sino que, bueno, pois sorpréndenos, sobre todo porque non nos parece a caída, non? E non nos parece a caída por dúas cuestións fundamentais. A primeira é aínda que, bueno, nesta primeira rolda, polo menos de debate, se ten posto acento fundamentalmente na cuestión do muro do Castelo de San Felipe. Bueno, non é menos certo que o segundo punto fala bueno, pois de dotar dunha partida orzamentaria para a dignificación como lugar da memoria, cando quero lembrar que este asunto entendo que xa leva aprobado dentro do ano 2017, cando en pleno se aprobara pois unha moción, bueno, creo que neste caso promovida pola Asociación de Memoria Democrática, na que se pedía que o Castelo de San Felipe pois contemplara un centro de interpretación da memoria, moción que, por certo, foi aprobada, creo lembrar, aínda que eu non estaba aínda como concelleira, polo voto de calidade do entón alcalde, o señor Suárez, coa abstención do BNG. Por tanto, non nos parece, en primeiro lugar, a caída porque entendemos, xa digo, que está aprobada e que, de feito, se debería estar traballando na solicitude de fondos para dotar dese centro nun espazo do Castelo, que nos defendemos nun proxecto global museístico. E, sobre todo, non nos parece a caída, e aí é onde temos que darlle, neste caso, o Goberno, porque nos apostamos, e así o levamos facendo dende o inicio, no noso mandato, apostando e abogando por esa mesa que se constituiu fundamentalmente para poñer en marcha ese memorial, e agora, porque consideramos que o órgano ha caído para dirimir todo este tipo de actuacións, accións e iniciativas vencelladas con memoria histórica e democrática, é ese Consello Sectorial. Un Consello Sectorial que, bueno, que se nos leva dicindo que vai a ir a diferentes comisións, que vai a ir a diferentes plenos, e o certo é que estamos a finais de abril e o tema non foi levado, non? Entón, aí sí que, bueno, pois podería entender que se leven este tipo de mocións que nos levamos defendendo que non teñen que ser levadas a pleno, senón que teñen que ser levadas a ese Consello Sectorial. Que, por certo, xa van outros concellos que iban por detrás de nós hai tempo, polo que me comentan dende a propia asociación, pois tanto en Narón como en Neda como en Pontedeume, bueno, pois xa aprobaron ese regulamento. Por tanto, nós o que estamos, xa digo, de acordo cos dous puntos que se piden nesta moción, se nos acepta unha emenda de adición que sería pois engadir como terceiro punto constituir de forma inmediata o Consello Sectorial da Memoria e que sexa este órgano de participación o que se encargue de decidir e dirimir todas as cuestións relativas á preservación da memoria histórica democrática. Estaríamos, entón, sendo coherentes co noso posicionamento político, tanto durante o noso mandato como que vai deste. E remato, pois instando o Goberno municipal a que leve de forma inmediata este Consello, este regulamento, para que estas cuestións que se levan nesta moción, pois poidan ser debatidas no órgano que nos consideramos o axeitado. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Por parte do Goberno ten a palabra o concelleiro de Cultura, señor Pontefar. Moitas gracias, señor Teniente Alcalde. Boas tardes a todos, compañeiras e compañeiros. A miña contestación, en parte, acaba de facela a señora Eva Montero, porque eu tamén, cando leín o texto desta moción, o primeiro que fixen foi sorprenderme,
Sorprenderme porque os asinantes desta moción saben perfectamente que aquí estáse formando, estáse a formar, estamos constituindo un Consello Municipal da Memoria Histórica Democrática da que eles forman parte. É verdad que estamos en fase de consolidación. Levamos 2 reunións, hai actas, hai un regulamento consensuado que exixe un proceso administrativo, que é exposición pública na página web, que é leválo á Comisión de Participación, que logo leválo ao Pleno. Efectivamente, vamos con retraso. Recoñezo que isto podíamos haberlo feito antes, máis rapidamente, pero todos sabemos, ustedes que estiveron no goberno, señor Suárez, saben perfectamente que na administración prodúcense moitas veces atrasos, retrasos, sen que os administradores o pretendan. Este é un caso deles. Hai unha cantidad de cousas que facer, pois non logramos leválo á comisión correspondente, pero teñen a palabra nosa de que vai a facer público inmediatamente na página web o regulamento, levarase á comisión e aprobarase no pleno. A nosa vontade é absolutamente así. Eu creo que non é o momento, como decía doña Eva Montero, non é o momento para presentar este tema nun pleno. Antes debe debatirse no órgano que se creou precisamente para estes temas, a petición da Comisión Local da Memoria de Historia Democrática. Ademais, ahora mesmo, esta Comisión de Memoria Democrática está solicitando ao Goberno español que se considere, que se aprobe, que Ferrol sea considerado espazo da memoria. Unha consideración que vai a ter unha dimensión importante, que vai a ter subvencións, que vai a ter un recoñecemento oficial, que eu creo que debemos estar todos absolutamente de acordo con isto. Están nese proceso, invitaron a todas as asociacións culturais e veciñais de Ferrol a que se sumasen coa súa firma a esta petición. Creo que pecha o luns este período, pero aí está, hai unha voluntade de facer algo realmente importante. Entonces, eu creo que cambia a perspectiva, xa non vai a ser só o Castelo de San Felipe, sino que van a ser moitos puntos máis de Ferrol e a cidade como tal, espazo da memoria, co cual nós estamos nesa línea. Habrá que debatilo, habrá que falalo, habrá que consideralo, pero estamos nesa línea. En canto á segunda petición que solicitan na moción, eu reitero, non quero ser pesado, pero reitero que cando se traten no Consello este tema, nós, a parte do Goberno que este presente nese Consello, pois escoitará, falará, daremos a nosa opinión, e en principio podo asegurarlle, señor Blanco, con todo o respeto, que non temos ningún presuicio en contra do que piden, absolutamente ningún. É dicir, habrá que matizar, habrá que falar, habrá que organizar, habrá que ordenar, pero que en principio non temos ninguna oposición, ni ningún presuicio, porque consideramos, estou de acordo con vostedes, neste aspecto, en que a historia é a que é, e hai que coñecela, a boa e a mala, neste caso a perversa, pero hai que coñecela, e hai que abrila e hai que dala que se sepa, sobre todo para que non se repita. No segundo punto falaba de que efectivamente estamos de acordo en que hai que poñer paneis explicativos, didácticos, pero na línea que propoñen os historiadores da Comisión de Memoria Histórica Democrática, que é unha historia do Castelo que se recolla neses paneis, pero unha historia completa, unha historia dos feitos históricos importantes que se sucederon ali, dende o século XVI en que se crea o primeiro forte.
que se fale, que haxa paneis que falen do rechazo aos ingleses do ano 1800, do rechazo que se fixo desde as baterías do Castelo aos franceses no ano non sei cantos, nos represaliados que estuveron ali, represaliados e pechados, encerrados, da Primeira República. A Primeira República no ano 1873, pero 11 meses antes, no Arsenal, hubo unha declaración da Primeira República. Todos esos valentes que fixeron esa declaración pasaron meses logo no castelo de San Felipe. Pois que tamén se sepa, que tamén se diga. Na Segunda República, a Segunda República represaliou os que protestaron contra o movimento de Asturias de 1934, estuveron moitos presos represaliados tamén no castelo. En fin, que se conte todo, que se conte, por suposto, o gran desastre que foi a represión franquista, pero que os paneis sean didácticos, que ali a xente se entere exactamente de todo o que pasou ali, que ten unha historia, por outra parte tamén, noble, heroica, non? En fin, que a historia non hai que ocultala, por suposto, nin hai que tersiversarla, hai que vela cos ollos da realidade tal como foron. En definitiva, imos votar en contra. Imos votar en contra desta moción polo que xa expresei, non por unha cuestión de fondo, que, repito, na comisión correspondente de Memoria Democrática falaráse desto e aprobaráse ou non se aprobará, pero a nosa predisposición non é negativa, senón que votamos en contra pola forma de presentación, porque eu creo que non é o momento de facelo así, nin o momento, nin a situación, nin a forma. En fin, nada máis. Moitas grazas, señor Ponte. Polo grupo de Ferrol e Común, señora Purriño. Moitas grazas. Bueno, con todo o respeto, nós creemos que sempre é o momento para traer este tipo de temas a estes plenos. E máis cando aínda non existe ese órgano do que vostede está falando e tamén a compañeira do PSOE, que de feito que concordamos totalmente na necesidade de que se faiga efectivo canto antes ese Consello Municipal da Memoria e que se poidan valorar temáticas como esta, accións, etc. Porque de feito nós tamén vamos a participar, evidentemente, pero hoxe non estamos aquí para eso, porque é máis, a sorpresa, que tanto falamos de sorpresa, é que aínda non está constituído. Entón, evidentemente, levamos meses tamén sorprendidos. Por eso hoxe estamos aquí. É unha moción moi fácil, moi sinxela, que é abrir unha porta. E lévase moito tempo, moitísimo tempo, solicitando. Non se fixo. Non dudamos da súa vontade, pero tamén queremos unha realidade. Esa vontade tamén nos dixo, cando se propuxo de enriquecer o patrimonio cultural da cidade, que se incluiría nesa web informativa do Concello os monumentos do 10 de marzo, o monumento das vítimas de Canido. Había vontade, pero non realidade. Entón, o que non queremos é que siga sucedendo. E creemos que é algo moi, moi fácil. É un tema que xa leva falado moitísimo tempo. É un tema de xustiza. Entón, simplemente é abrir un peche. Nada máis. Grazas. Moitas grazas, señora Purriño. Señor Rivas. Grazas. Grazas, señor Rei. Ben, eu un par de cousas. Primeiro, señor Pontefar, eu creo que sinceramente, e tamén con todo o respeto do mundo, creo que non están vostedes para dar leccións ao respecto de como se presentan as propostas a este pleno municipal despois da maneira en que vostedes están a xestionar os expedientes que tramitan e furtando a documentación a que deberíamos ter acceso os grupos municipais. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, creo que remitir debates como este a unha comisión que non existe, basicamente o que están a provocar é que ese debate desapareza. En terceiro lugar, existen comisións sectoriais constituídas en este Concello. Existe o Consello da Lingua, existe o Consello Sectorial da Muller, e iso non impide que nun pleno municipal, que é o principal foro de debate, se poidan tratar temas que despois se poden matizar ou se poden remitir a eses consellos sectoriais, pero pretender argumentar que
existe un Consello Sectorial e que, por tanto, como ese Consello Sectorial ten unhas atribucións, ou cando menos, un foro de debate que, ademais, non implica nin obriga a dar cumprimento aos acordos dese Consello Sectorial, non podemos debatir estas cuestións aquí, bueno, ten pouca vontade, cando menos participativa e cando menos de poder explicar cales son as diferentes visións ou alternativas que se poden debatir en este pleno municipal, pero que se ademais ese Consello Sectorial está sin constituir, o seu argumento non ten ningunha xustificación. En cuarto lugar, respecto das mocións que se teñen aprobado con anterioridade, eu supoño que mocións como as que se teñen feito mención, como a de 2017, non é excluinte. E, por tanto, o que se está propoñendo aquí é compatible con que se fale dos franceses, dos ingleses, da Primeira República ou de lo divino e de lo humano. E, por tanto, o que se propón é que un elemento simbólico como é o muro no cal se asasinou a, como se di, cerca de 80 persoas, sexa un elemento fundamental na resignificación dese espazo tan importante como o Castelo San Felipe nesta cidade, non creo que sexa nin contradictorio, nin teña que ser ningún tipo de problema para posteriores accións, decisións ou a visión máis plural, amplia ou diversa do todo o que ten acontecido ao redor do Castelo de San Felipe. E por último, respecto dos fondos, que é o que ten que ver co último dos acordos que se propón, bueno, é que parece un acordo obvio, non? É dicir, se está a propoñer que se abra o acceso a un espazo polo feito de que ali se ten asasinado a, como decía antes, 80 persoas, haberá que explicalo. E para poder explicalo, haberá que ter, cando menos, un mínimo recurso económico para poder facer o que sexa necesario para dar esa explicación. E sinceramente, eses argumentos, e sobre todo, sorpréndeme ademais que deciden vostedes votar en contra. Porque claro, se vostedes argumentasen, como están facendo, que están de acordo co fondo, pero que o problema é a forma, abstéñanse. Pero vostedes están opoñendo a isto. E iso é unha forma que implica un fondo. E ten consecuencias. Porque claro, isto se pode levar de maneira posterior a un debate nesa comisión sectorial da memoria e se poderá matizar e se poderá decidir que eses paneis informativos se acompañen a outros paneis informativos e se poderá decidir, pois aquí se vai a colocar esta información, aquí esta outra, pero que non será discutible é que o pleno do Concello de Ferrol considera necesario abrir ese espazo público e resignificar ese espazo. E iso é o importante desta moción, tomar ese acordo. E por eso, eu cando menos, instolles a que reflexionen sobre a súa postura e asuman esta proposta como un acordo que, se queren, podemos matizar e podemos decidir como facela efectiva. Pero poñerse, sinceramente, creo que non ten xustificación de ningún tipo. Moitísimas gracias e perdón pola... Moitas grazas, señor Rivas. Señora Martínez Montero. Sí, gracias. Bueno, eu o primeiro era saber se os grupos propoñentes van a aceptar a nosa emenda, que sería a de urxir a constitución dese Consello, que para nós é fundamental, máis aló de que insistimos no que dixen na miña primeira intervención, é que nós estamos a favor dos dous puntos, pero consideramos que o lugar acaído é ese consello sectorial, que ademais nos diferentes consellos sectoriais que hai, creo que se respeta sempre os acordos de ditos consellos e, por tanto, non me cabe dúbida que seguirá sendo, o sea, que seguirá así tamén no novo consello, pero que, como digo, consideramos o lugar no que se ten que debatir ou matizar ou o que sexa, non? Pero sí que pensamos que o que temos que urxir o grupo de goberno. Por tanto, non sei se acepta. Non se acepta. Bueno,
pois o noso voto vai ser a abstención, porque como dicimos, estamos a favor, como fixemos noutras mocións anteriores, pero dende logo pensamos que o lugar e o foro, no seu momento, no noso mandato, era a mesa que constituímos, e neste mandato agardamos que sexa o antes posible, que sexa ese Consello Sectorial, e por iso seguiremos insistindo e seguiremos exixindo. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Martínez Montero. Señor Concelleiro de Cultura. Bueno, pois para rematar, remato outra vez cas mismas palabras de doña Eva Martínez. Non é unha oposición a isto. Non é unha oposición a isto. É simplemente que queremos que unha comisión que se vai a formar que funcione desde o primeiro momento e que aí se asuman todas estas decisións. Nós, este pleno, este partido, este grupo de goberno dará a súa opinión no foro correspondiente e asegúrolles, como lle afirmei xa antes, que non hai ningún prejuicio negativo ao respecto. Simplemente é unha cuestión de facer as cousas por orden e no seu momento e nos seus órganos correspondentes. Acepto absolutamente a demora con que vamos. Digo que vamos a facer o posible por aceleralo o máis que podamos, simplemente. Moitas grazas, señor Ponte. Turno moi breve. No. Si quere pechar, señor Rivas. Únicamente decir que eu entendo que un non é unha negativa e, por tanto, vostedes están opoñendo. Xa non é un problema do contido exacto de como se efectivizan as cousas, sino a proposta en sí, o que significa a proposta. E o que significa desde o punto de vista da resignificación dese espazo. E despois vostedes, se queren, formulen o mecanismo nesa comisión de como o queren facer. Pero o que están mostrando vostedes aquí é que están en contra desa resignificación. E segundo, nos están remitindo a un órgano que non existe. É dicir, nos están remitindo a nada. Por tanto, o seu argumento non é válido, non, é que non pode ser todo unha deriva ao que poida acontecer no futuro. Vostedes poden tomar posición política respecto das cousas e despois decidir como se fan as cousas, pero que non nos poden remitir a órganos que non existen. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. A moción queda rexeitada por 12 votos en contra, 7 abstencións e 5 a favor. Pasamos ao seguinte punto. Punto 6. Moción do Grupo Municipal Socialista relativa á atención ás persoas maiores no Concello de Ferrol. Para a defensa da moción polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Martínez Montero. Sí, grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois traemos neste caso unha moción a través da que queremos amosar a nosa preocupación polo que está a acontecer coa atención ás persoas maiores e sobre todo, bueno, pois coas persoas que se atopan nunha situación de maior vulnerabilidade como son as persoas que teñen algunha discapacidade ou que están en situación de dependencia. Como repetimos todos os grupos de forma reiterada ou recurrente, o Concello de Ferrol é o municipio máis embellecido de España, dos que contan con máis de 50.000 habitantes. E iso que significa? Bueno, pois que creo que ese compromiso que creo que vai implícito a todas as administracións no caso do Concello de Ferrol debe ser maior. Por que? Bueno, pois porque, lóxicamente, contamos cun número maior de persoas maiores e iso, bueno, pois fainos tamén pensar
que tamén o número de persoas máis vulnerables ou de persoas máis dependentes ou de persoas dependentes é maior que noutros municipios. E, de feito, bueno, creo que non hai máis que mirar os datos de atención á dependencia en concellos galegos que teñen máis habitantes e como os contratos, bueno, pois son dun montante tanto en prezo como en hora ou en investimento como en horas que son menos ou menos elevados do que ten o Concello de Ferrol. Non me vou estender moito no que nós tentamos facer no noso mandato, que seguro que tamén con cuestións que non quedaron de todo resoltas e que foron complexas non só pola propia complexidade do que é a atención ás persoas dependentes, senón tamén, bueno, pois, porque hai que lembrar que tivemos casi 2 anos de COVID que no caso das persoas maiores tivo un impacto moito máis importante, non? Pero o que queremos deixar claro hoxe é a nosa crítica, o noso rexeitamento por como se están facendo as cousas en estes case 2 anos de mandato do Partido Popular con respecto ás persoas maiores, as políticas que se están desenvolvendo coas persoas maiores. Tanto no noso mandato como en campaña electoral, en eses famosos 100 días, bueno, pois o Partido Popular bueno, pois non se cansou de criticar o que facíamos dende o goberno e logo, bueno, pois se prometeron unha serie de cuestións como de eliminar a lista de agarda de dependencia, cando creo que todos e todas, se somos realistas, sabemos que iso é imposible, por moi ben que se fagan as cousas, abrir os 5 comedores senior, que tampouco vou explicar outra vez o que pasara con eles no noso mandato, que creo que agora lles está sendo hora nese sentido, ou co tema da dependencia, non? De feito, nos 100 primeiros días en setembro, bueno, se pode mirar a hemeroteca, o alcalde, bueno, pois aí anunciando unha medida estrela, que era un plan de contingencia que se ia traducir nesa eliminación das listas de agarda e ademais anunciaba que se ia reducir a metade o precio, falaba de dependencia, entendo que se refería a libre concurrencia, así o recollían os medios, a través dunha ordenanza que ia supoñer que bueno, pois a reducción a metade para as persoas da contía, do que tiñan que pagar para as persoas que tiñan a renda máis baixas. E que aconteceu? Como está a situación? Bueno, pois realmente a situación é a contraria. Agora mesmo estamos nunha situación na que hai un novo contrato que efectivamente subiu de prezo, pero o que sucede é que ese prezo está a repercutir sobre todo, bueno, sobre todo en libre concurrencia, está a repercutir no Concello e nas persoas usuarias e, bueno, pois se dan casos como o que traemos na nosa moción e que é o caso dunha persoa usuaria, non é inventado por este grupo, no que, bueno, pois unha persoa que viña recibindo o servizo por 3,45 euros a hora, unha persoa que ten unha renda de menos de 800 euros ao mes, pasa a pagar 4,59 euros a hora. É un incremento do 33%. Por que? Bueno, pois porque nestes 2 anos non trouxeron esa ordenanza que se anunciara nos primeiros 100 días. E xa, para rematar, tamén aproveitamos para solicitar que se retomen todas as actividades que se tiñan feito ata o momento e que se pida á Xunta de Galicia e a súa vez ao resto de administracións, incluído o Goberno Central, para que se acheguen como mínimo 14 euros a hora, que a mesma contía que, por certo, Deputación que non ten competencia ninguna nesta cuestión é o que paga os concellos de menos de 20.000 habitantes. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Purriños. Moitas grazas. Pois, primeiramente, nada, anunciar o noso voto favorable, porque a atención das persoas maiores debe ser unha máxima para calquer concello, en especial o noso por ter un nivel moi elevado de envellecemento, como ben se explica.
Estamos ante unha moción onde se pon de manifesto que durante estes casi 2 anos de mandato non se cumpriron as promesas que este goberno vendía para poder gañar unhas eleccións. Temos exemplos de como este colectivo ve mermada a súa capacidade de participación neste Concello e onde non existe ningún obxectivo, ningún plan específico para mellorar a súa calidade de vida ao mesmo tempo que se elevan as contías vencelladas á dependencia ás que teñen que facer fronte, como ben explicaba a compañeira. Non podemos pensar en non ofertar os servicios básicos e necesarios para poder facilitar o día a día ás persoas maiores, pero tamén para as persoas maiores vulnerables ou dependentes, sendo este un número moi alto na nosa cidade. É necesario que non teñan que asumir listas de agarda infinitas, servizos mermados, custes elevados e un nerviosismo tanto das familias, no caso de que as teñan, como das propias usuarias e usuarios, pensando en que vai ocorrer co seu futuro. Unha incertidume que afecta tanto física como mentalmente. Moitas veces ten unha repercusión moi elevada en casos nos que as persoas sufren unha soidade non desexada e se aíslan da realidade social e comunitaria, sobre todo as persoas dependentes, aínda que as non dependentes tamén e as súas familias. Un exemplo que combate esta problemática tan acusada é a prestación do servizo de comedor e as actividades de envellecemento saudable e activo. En anos anteriores, a cidade posuía 5 comedores abertos en diferentes zonas, pero actualmente só temos un, o de Río Xubia, con 20 prazas e etiquetado como proxecto piloto e sen contrato. Entende este goberno que 20 prazas para toda a cidade son as axeitadas e as xustas para os nosos maiores? Os comedores non só teñen que garantir unha alimentación saudable, tamén son un espazo de socialización moi importante nestas cidades. Exactamente igual que as actividades de envellecemento activo, que tampouco se están levando a cabo, salvo exemplos puntuais. Non existe un diseño de actividades plantexadas con obxectivos específicos para o colectivo. Por todo isto, apoiamos e compartimos os puntos que se solicitan nesta moción e vemos necesaria unha intervención directa para paliar as deficiencias e as graves consecuencias que está tendo o mal facer, tanto deste Concello, dentro da axuda no fogar, como as diferentes actividades e servizos que se ofrecen como por parte da Xunta nas diferentes tramitacións e valoracións da dependencia, tanto económicas como como os tempos de agarda. Así, como a que se volva a recoñecer a Ferrol como cidade amigable das persoas maiores. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas, señor Rei. Bueno, as persoas maiores dependentes neste país e nesta cidade son as máis olvidades. Son as persoas maiores as que sustentan moitas familias, pero que a administración galega nunca os ten en conta. As familias teñen que esperar unha media de 1 ano e medio para ter unha declaración do grado de dependencia e despois deste tempo teñen que agardar aínda máis para que se poida facer efectiva. E para que a persoa maior poida entrar nunha residencia aínda pode tardar bastante máis. E ter ata 2 anos de agarda para un lugar afastado a máis de 50 km da súa casa, con moita sorte. Estamos acostumadas a permanente publicidade por parte do Executivo galego das bondades da Consellería de Benestar. Hoxe, en concreto, na TVG, dicía que a lista de agarda para a atención da dependencia, vou ler exactamente, as solicitantes do sistema de dependencia esperan 338 días de media para ter resposta. Eu solicitei para a miña avoa o 15 de maio de 2024 a solicitude de dependencia e viñeron onte a visitala para esa solicitude. Por lo tanto, a resposta non está dentro desos 338 días. E a resposta, con sorte, se me responden o 15 de maio, xa vai estar no 364 días. É porque febreiro non foi do 29, que xa serían 366. Vale, pois, poñéndome por aquí, non creo que a miña avoa sea o único caso. Non é. A realidade é moito maior. Pero damos cunha realidade que dista moito de ser bondade e non ser máis que fogos artificiais sen ningunha repercusión no día a día das persoas maiores. E isto vese claramente, por exemplo, na folga que actualmente teñen as traballadoras das residencias de maiores, onde denuncian a mala praxe tanto da Xunta de Galicia como das empresas que xestionan estas residencias. Porque esa tamén é unha realidade, a da Xunta de Galicia, que sirven bandexas empresas que ven aos maiores como un nicho de mercado e o que fan é precarizar o servizo a costa das traballadoras e dos propios usuarios.
Pero esta publicidade é a mesma que fai o goberno de PP neste Concello de Ferrol, como xa tamén comentou a portavoz do PSOE. Hai 11 meses, nun acto sectorial de Benestar coa conselleira Fabiola García, o señor Rei Varela dicía que despois de ter cumplido o compromiso de abrir o comedor sénior de Río Xupia, iba a continuar abrindo outros máis. Un ano despois non hai ningún outro aberto. E polas noticias que nos foron chegando, tampouco é, tampouco que o comedor teña un bo funcionamento. Bueno, nesa mesma reunión, o alcalde publicista falou de eliminar a lista de espera do SAF. E isto non é que non ocurrira, é que aínda por riba as familias, as persoas maiores e dependentes están aboando máis cartos por este servizo. Acórdase vostede, señor Rei, da súa frase «Imos baixar os impostos porque as familias necesitan axudas nestes momentos». Esa axuda de afogar económicamente as familias non creo que fora esa axuda as que as familias pensaban. Porque vostedes, dende que chegaron, non fai máis que subir servizos e tributacións. IBI, auga, lixo, comedores escolares, SAF e algunha outra cousa me quedará. Pero volvendo ao tema que hoxe se trae aquí, recordar que a verbena do Mantón non é promover actividades para unha velleza activa. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López, concelleira de Política Social. Moitísimas gracias, señor alcalde. Na exposición desta moción relativa a atención ás persoas maiores se fala de Ferrol cidade amigable das persoas maiores, tamén dun servicio de axuda no fogar, do coste deste servicio, da participación que ten que poñer a Xunta de Galicia no SAF sobre dependencia. Temos que decir que non compartimos as afirmacións que se fan con respecto a este servicio, as afirmacións de afogar as persoas dependentes e de calificar como intolerable o incremento do precio. Tendo en conta que en todos os concellos nos que se están sacando os novos contratos ou que están en el proceso de licitación, máis de 50 concellos según a FEGAN, o precio hora é como o precio hora deste concello ou incluso máis elevado. Nesta moción se pon un exemplo de un coste de hora deste servicio para a modalidade de libre concurrencia e da necesidade de unha nova ordenanza que regule o precio público desta axuda no fogar para a libre concurrencia, xa que as persoas que son dependientes non lles influye este incremento de precio hora, xa que siguen pagando o mesmo. Pero saben vostedes cal é a ordenanza que está en vigor para regular este precio hora? Pois é unha ordenanza do ano 2014, publicada no BOP o día 8 de maio do ano 2014, goberno precisamente do Partido Popular. Pasaron 2 gobernos despois desta ordenanza do ano 2014, con un novo contrato do goberno anterior con un incremento de precio hora de casi 4,5 euros, pero en ningún momento se acordaron dos máis vulnerables, das persoas maiores, ni consideraron sagrante ni intolerable esa subida. Agora, cando non teñen a responsabilidade de gobernar é cando se acordan de modificar ou de realizar unha nova ordenanza. Non lles quepa dúda de que se vai facer así, porque xa se dixo nas diferentes comisións que estamos traballando nesa nova ordenanza cun baremo anunciado con un coste xusto para que os que menos teñen menos pagan. Así haberá usuarios que teñen un coste cero e os que ingresen, como se di neste exemplo, en esta moción, os que ingresen menos de 800 euros pasarán a pagar moito menos do que pagaban xusto cos gobernos de esquerdas, aún habindo un incremento no precio. Estos son feitos totalmente reales e o demais é demagoxia. E con respecto ao incremento deste prezo e da financiación que ten que participar a Xunta de Galicia, decir que xa se fixeron diferentes reunións coa FEGAN, que a Xunta de Galicia está totalmente consciente deste incremento e que se está a afogar tanto aos concellos como tamén aos usuarios e, polo tanto, a súa compromiso para mantener durante toda a legislatura un acordo de incrementar esa financiación, como se fixo xa no ano 2021, tamén con un acordo coa FEGAN, onde se incrementou a participación da Xunta de Galicia a 12 euros hora. Decir, ademais, que hai que reiterar, como se fixo en outras ocasiones neste salón de plenos, que falta a financiación por parte do goberno, que esta moción non o din, non argumenta absolutamente nada con respecto á financiación do copago que ten que facer as diferentes administración.
e que, en materia de dependencia, o Goberno de España ten unha débeda co Goberno da Comunidade Autónoma Galega de máis de 2.500 millóns de euros. O incremento, en vez de ser aumentando, precisamente está rebaixando, xa que no ano 2023 era dun 40% a participación que facía o Goberno do Estado, no ano pasado pasou a rebaixarse a un 34,9%. Con respecto á implantación dun plan de medidas sobre envellecemento saudable, dende o primeiro momento este Goberno tuvo moi claro que unha das súas prioridades era a atención ás persoas maiores. Durante estes casi 2 anos estivemos facendo actividades, accións, programas, recursos adaptados ás persoas maiores de maneira non residual, como se afirma aquí, sino de maneira totalmente permanente, e recuperando incluso actividades gratuitas para toda a población maior, tanto a zona rural como a zona urbana, loitando sempre contra unha soidade non desexada, promovendo a socialización e a participación dos nosos maiores. Sí que coincidimos ca preocupación, penso que aquí estamos todos de acordo, de toda a corporación sobre a atención aos nosos maiores, porque somos a cidade máis envellecida de toda España, pero queríamos facer unha proposta para poder chegar a un acordo sobre o segundo punto, que como xa se fixo no ano 2020 unha moción moi parecida sobre a financiación da Xunta de Galicia, feita polo mesmo grupo político, se instaba tamén non só a Xunta de Galicia, sino tamén ao Goberno Central. Entón, unha emenda en donde se poda instar, como se dixo de palabra aquí, pero non no que está escrito no argumento, instar tamén ao Goberno Central para que a súa participación tamén aumente como se lle insta á Xunta de Galicia. Simplemente unha aclaración, tiña unha pregunta con respecto á aclaración que se fai neste segundo punto, que era que a Diputación dai 14 euros hora, evidentemente non ao Concello de Ferrol, como se aclarou a hora de palabra, e non está no que o punto de acordo pide. En todo caso, pedir ao proponente esta modificación para poder votar a favor. Moi ben, moitas grazas. Señora Martínez. Sí, pois empezo co final da señora Martínez de Ceiro, na que nos di se aceptamos que se engada o Goberno Central. Nós non temos ningún problema en engadir o Goberno Central, aínda que entendemos que a nosa demanda é a Xunta de Galicia porque é a que paga os concellos a través do plan concertado. Entón, non entendíamos moi ben que se engada o Goberno Central, aínda que unha miña intervención o dixen, porque é evidente que a lei de dependencia non está suficientemente dotada dos cartos que son necesarios. Por iso non temos problema, pero sí que me gustaría, non sei, vostede fala da FEGAM, non sei se ten acceso a unha enquisa que a verdade que dai uns días e que está moi ben e moi completa da propia FEGAM, na que, entre outras cuestións, fala do que son as achegas das diferentes administracións, que constata que efectivamente son os concellos, eu engado as persoas usuarias as que están máis afogadas pola prestación do servizo de axuda no fogar, pero tamén fala do que son os investimentos da Xunta e do Estado. E se vemos as contías, están aquí. O Estado pasou no ano do período 2007-2023 de 7,9 millóns a 8,7 e o Goberno da Xunta rebaixou. Entón, pois hai unha realidade que non o estamos inventando. Aínda así, insisto en que imos aceptar esa emenda, entendo que únicamente non engadir que se axunta o Goberno Central, non temos ningún problema. E para rematar, está moi ben tamén que a Xunta sexa consciente, dicía literalmente que sexa consciente de que se está afogando os concellos as persoas usuarias. Pois está ben que ademais de ser consciente, pois sexa dilixente e que execute, e que igual que Deputación, que insisto, non ten absolutamente, Deputación sí que non ten absolutamente ninguna competencia en materia de dependencia, si está consciente, dirixente, executa, dá eses 14 euros, pois que a Xunta de Galicia pois faga ese mesmo esforzo con concellos como o de Ferrol, que, como dicimos, está a afogar a propia administración a través desa dependencia e as persoas usuarias no caso de libre concurrencia.
Por certo, di vostede que nos tivemos, bueno, non sei se lembra, supoño que se lembra todo, lembrará que se trouxe unha ordenanza que se nos obrigou a deixar en riba da mesa porque non se chegou a un acordo. Por tanto, nos si trouxemos unha ordenanza e aínda así o que é a realidade é que vostedes levan 2 anos gobernando. Sí, un minuto porque tamén se pasaron os... Pero vostede tamén. Aquí nos estamos pasando todos, entón temos que axustar os tempos. Vale, un minuto vale, pero os demais... Sí, bueno, pero un compañeiro do outro grupo antes se pasou, creo que o doble do tempo permitido. Bueno, vale, remato, porque se está pasando máis tempo, se me permite un minutiño, que levan vostedes 2 anos, e vostedes son os que anunciaron esa medida, non anunciamos nós. Nós trouxemos unha ordenanza que non saiu adiante, é verdade, non saiu adiante, pero que vostedes anunciaron en 2023 que ían presentar unha ordenanza que ia rebaixar a contía na mitade, e non está feito. Espero que o fagan pronto, pero a realidade é esa, se está a afogar as familias. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Señora Puriño. Moitas grazas. Bueno, simplemente a realidade é que o prezo subiu e a repercusión é para os usuarios e usuarias. E de momento ese regulamento non existe. Levan casi 2 anos de goberno e non está en riba da mesa. É dicir, moitas destas persoas, moitas en poder, están pagando ese custe tan elevado, pois casi 2 anos. Por outra banda, se falamos do comedor, porque, bueno, parece que facendo solamente esa apertura que se fixo no 2023 está xa todo solucionado e creemos que non é así. Temos varias noticias de setembro do 2022, por exemplo, donde o señor alcalde demandaba ao goberno municipal daquel entonces a reapertura dos 5 comedores senior cos que contaba antes da pandemia e que foron clausurados por as medidas restrictivas instauradas en aqueles momentos. Paréceme bastante grave que despois de 3 anos xa, de aquela se demandaba esa apertura inmediata dos 5 e agora, que xa non hai COVID, por sorte, que xa temos ese proxecto piloto por sorte, pois aínda non. De feito, outras palabras deste alcalde, un ano despois do 2023, xusto cando se reabre ese comedor cos 14 primeiros usuarios e usuarias, é que os nosos maiores merecen todo o respeto e apoio. E como non pode ser de outro xeito, o Concello de Ferrol e eu, como alcalde, temos o deber de responder ás súas necesidades. E así o estamos a facer cumprindo, ademais, co compromiso de facelo nos primeiros 100 días de goberno. Os 100 días están moi lonxe. E seguimos sen os comedores abertos, cun custe máis elevado e con esas actividades e recursos que sí que hai algunha, non dixen en ningún momento que non, pero a realidade tamén é que non hai ningunha planificación ou tampouco igual hai e non se informa na comisión pertinente, que pode ser. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas. Pois, voume reiterar un pouco o que dixeron as miñas compañeras, pero é que o custe hora ten que subir, claro que sí, porque as traballadoras teñen que, bueno, se teñen un soldo precario, teñen que subir, o servicio ten que ser viable, pero que non sexan as familias as que teñan que asumilo, como pasou cos comedores escolares e como está pasando. Neste ano e medio que levan, e con maioría absoluta, non sei como é que aínda non o sacaron. Teñen maioría absoluta, como xa dixo a portavoz do PSOE, é que quedou en riba da mesa porque non houbo consenso, pero agora teñen maioría absoluta. Fala de prezos actuais, non, de prezos reais, que os prezos reais son máis baixos. Non son máis baixos, os prezos actuais son máis altos. Cando se aprobe a nova ordenanza, polo tanto, non é real. Estamos falando dun futurible. De momento non hai nada, e as familias e as persoas dependentes e maiores están pagando máis. Moitísimas grazas, un saúdo. Nada, encantado, señora López, non se preocupe, tomamos ben. Señora Martínez Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. Non ven como non nos temos que ceder todos e todas, que despois simplemente, sí. É normal, Señora Martínez Beceiro, no tempo, vamos a intentar... Sí, simplemente facer unha referencia tamén a FEGAN. Teño a culpa. Perdón, facer unha referencia aos datos da FEGAN, onde tamén, bueno, se di aos novos contratos e que o precio hora que se está dando a media do gasto é de un precio de 23,66 euros hora, que é superior
ao que deste Concello, e que o novo contrato con este precio é de 1 de abril, o sea, de 1 deste mes, e que xa explicamos nas comisións que estamos pendientes da incorporación dunha nova xefa de servicio e que xa tiñamos, ademais, elaborado un pliego, unha ordenanza nova tamén para isto facendo referencia a apertura dos comedores senior e con respecto a este novo contrato e a subida do precio, que a nova ordenanza había un borrador feito e que, precisamos pouco tempo xa para derogar a que está actualmente en vigor e aprobar a nova. Simplemente, decir que non se está con esta nova incremento de precio, non se está afogando a todas as familias, porque temos que decir que as persoas con dependencia esta subida non lles influye, xa que van a pagar o mesmo, que é de maneira excepcional ás persoas que menos teñen este servicio, que son os de libre concurrencia, que son persoas, casi todas, persoas que non teñen ni reconocida a dependencia. Nada máis, se están a favor de engadir estar tamén ao Goberno Central, votaríamos a favor, por estar todos, así entendo, a favor da atención ás persoas maiores. Muchas gracias, señora Martínez Montero. Sí, gracias. Bueno, como se foran dúas persoas, pero que non é o caso. É que estamos, eu penso, a falar sobre o 30% das persoas que teñen atención domiciliaria. Por lo menos era así cando estaba eu, creo que as cifras sin así. Non quero ser pesada, pero que, volvendo outra vez ao estudo FEGAM, cando fala de 23,66, é a media de licitación, a media dos contratos é 22,75. Creo que un pelín por enriba do que está aquí, 22,75, 22,98 o Concello de Ferrol. En todo caso, creo que esta moción o que pretende é poñer en valor a importancia das políticas de atención ás persoas maiores. Falei sobre todo de axuda no fogar, falei sobre todo da necesidade de sacar adiante esa ordenanza que, como dicían as miñas compañeiras, debería estar aprobada xa, e así se comprometeu o seu goberno, o seu alcalde. Levamos 2 anos e a realidade é a que se paga o 33% máis en libre concurrencia, esa é a realidade. Pero tamén quero rematar facendo ese chamamento a continuar co traballo feito de Ferrol como cidade amigable das persoas maiores. As persoas dependentes maiores hai que cuidalas, pero as persoas que non son dependentes tamén é necesario promover e implementar ese plan que se fixo durante meses e que creo que ademais era moi interesante, que sería moi necesario e moi ventaxoso para a nosa cidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Votamos. Votos a favor. En contra. A favor. A favor todos. A moción é aprobada por unanimidade. Seguinte punto. Punto 7. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común relativa a un IBI progresivo segunda renda no Concello de Ferrol. Ten a palabra para a defensa da moción o señor Suárez. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, esta moción fai referencia a aliviar a carga impositiva de persoas con especial dificultade no noso Concello que veñen sufrindo neste mandato un incremento progresivo de taxas, tributos, impostos que incumpren múltiples promesas feitas en campaña electoral. No que levamos de mandato, subironse o prezo dos comedores escolares, acabase de falar da axuda no fogar, subiuse o recibo da auga, subiuse o canon de Sogama e subiuse a contribución, o IBI. Quero recordar o debate que tivemos aquí, onde se dixo que anunciou o bombo e platillo que se conselaban todos os impostos na primeira ordenanzas fiscais en 8 anos, se conselan impostos non sei para que fan ninguna ordenanza, se vai quedar todo igual, e que escondía realmente unha suba abusiva do imposto sobre os bens inmobles. Está determinado pola doutrina económica que o IBI é o imposto máis regresivo que existe. Hai un estudo de FEDEA cunha fundación de estudos económicos que o IBI para o 20% con menos renda supón o 1,50 dos seus ingresos e para o 1% máis rico o IBI supón o 0,14 dos seus ingresos brutos.
Isto é bastante representativo e significativo de que, obxectivamente, o IBI é o imposto, como digo, máis regresivo e que máis dano fai os que menos teñen. Sei que na defensa desta moción non estivo moi distraída co desfile de concelleiros e alcalde por diante do seu banco, pois vaime decir que esta proposta é manifestamente ilegal, porque xa coñecemos os seus argumentos. Entón, xa anticípome para evitar ter dous turnos, dicirlle que esta proposta está aplicada en concellos como Almuñécar, como el Prat de Llobregat ou como Madrid, onde se implantou no ano 2015 e foi mantida polo goberno do Partido Popular. Creo que esta cidade soporta, ademais desa carga impositiva para toda a súa veciñanza, a ausencia de pago de tributos de institucións como Defensa, como a Igrexa en lugares que non son de culto, como Navantia. Levamos moitas derrotas xudiciais para tratar de que se faga a xustiza cos impostos que deben pagar estas institucións e esa falta de ingresos se suple incrementando, como digo, a auga, o IBI e tantos impostos. Como digo, existen regulamentacións en moitísimos concellos onde é viable, onde está informado favorablemente e onde se están a aplicar para persoas como en vulnerabilidade, como familias monoparentais, como persoas que sufren violencia de xénero, con persoas con diversidade funcional, persoas maiores, persoas condenadas á marginalidade, e que creo que debe ser o espírito principal dos tributos, un principio democrático, a progresividade fiscal, axudaría a fixar poboación na cidade de Ferrol e, por tanto, a nosa proposta é sinxela, instar ao Goberno a desenvolver un regulamento de concesión de axudas á veciñanza en especial necesidade para o pago do IBI e dotar unha partida orzamentaria de 200.000 euros para tal fin nos orzamentos municipais, nun dos que sacan como churros nestes últimos tempos. Moitas gracias, señor Suárez. Polo BNG ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Díaz. Ben, nada, en primeiro lugar, decir que desde o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta proposta, unha proposta que, cando menos, pode servir de paliativo diante das decisións que ten tomado o Goberno do Partido Popular, decidido en facer responsables aos veciños e veciñas desta cidade da súa neglixente política económica e manténdolle os privilexios aos de sempre. Así, mentres en Ferrol nin Autoridade Portuaria, nin Emafesa, nin Urbaser, xa por non falar do Ministerio de Defensa, poñen un só euro, o Goberno do Partido Popular, desde o minuto 1 da súa chegada ao Goberno da cidade, decidiu subirlle os tributos aos veciños e veciñas de Ferrol, tanto que neste ano 2025 se prevé un incremento da presión fiscal en máis de 3,5 millóns de euros recollidos neses orzamentos que aproban ano a ano para sangrar os veciños e veciñas desta cidade e que supón un novo incremento que se acumula ao da auga, ao do lixo, ao do IBI, o feito de que lle estemos regalando 800.000 euros polas facturas que remite Sogama á empresa Urbaser, o feito de que os beneficios que obtén de maneira reiterada ano tras ano, a pesar de que hai auditorías que esta empresa que recibe ou que xestiona o contrato máis caro desta cidade sin contrato, non entrega aos veciños e veciñas desta cidade e sin que se teña en conta que seguimos pagando a depuración aos veciños e veciñas do concello limítrofe de Narón, sin que o alcalde desta cidade, presidente desa empresa que xestiona a depuradora e que basicamente pretende blanquear a responsabilidade da Xunta de Galiza, faga nada ao respecto. Diante deste contexto, nin cortos nin perezoso, como digo, o goberno local decidiu subirlle os tributos e a presión fiscal aos veciños e veciñas desta cidade e o fixo ao mesmo tempo que reduciu o gasto en investimentos, en servizos públicos, como así acredita a liquidación do ano 2024, do ano 2023 e como posiblemente teremos que ou constataremos na liquidación do ano 2025. Cada vez se gasta máis en privatizacións e en externalización de servizos públicos, cada vez se gasta menos nos veciños e nas necesidades da veciñanza. É certo que, como xa se dixo neste pleno, isto non é ningunha novidade e esta experiencia da suba indiscriminada da presión fiscal á veciñanza xa tuvémonos que padecer os veciños e veciñas de Ferrol no mandato 2011-2015 co mesmo alcalde e co mesmo goberno do Partido Popular, pero parece
que a día de hoxe se está a facer xa sin que exista ningún tipo de, cando menos, complexo respecto do que se está a aplicar no Concello de Ferrol no que ten que ver coa súa política fiscal, que, como digo, vai da man dunha política económica que, cando menos, habería que calificar como negligente polo feito de que, e remato con este, non exemplo, sino en evidencia do que significa esta práctica, que o remanente do ano pasado supera os 16 millóns de euros e supón 6 millóns de euros máis que no ano 2023. Non gastan, os servizos cada vez son máis precarios, pero os veciños e as veciñas cada vez lles cobran máis. Por iso, creo que, cando menos, unha iniciativa, unha proposta como esta podería servir para paliar todas estas decisións que levamos sufrindo desde a súa chegada ao goberno da cidade. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Fernández Beceiro. Grazas, señor Díaz. Bueno, vou decir casi o mesmo, pero con outras palabras. Bueno, hoxe estamos aquí falando de impostos, pero tamén sobre xusticia social, non? Porque, bueno, desde o Partido Socialista creemos que a política fiscal é máis que números, non? Ao contrario que o Partido Popular. É unha ferramenta para redistribuir e protexer aos máis vulnerables, non? O Partido Popular, como xa se dixo, leva un ano aplicando subas indiscriminadas. Subas xa en progresividade, para todos igual, independentemente dos seus ingresos, sen atender a situación das familias e sen melloras claras nos servicios. De feito, eses orzamentos que fan un cada ano con maioría absoluta, pois non os gastan. Polo tanto, non hai melloras neses servicios. Bueno, esta moción de Ferrol en Común para nós vai na boa dirección. De feito, o Partido Socialista xa fixo propostas nas alegacións á ordenanza para crear bonificacións, para protexer o comercio ou aplicar calquera suba de forma gradual, non? Por iso, desde o Grupo Socialista apoiamos esta moción, porque creemos que non está en xogo un imposto máis. Está a capacidade de moitas familias de vivir con dignidade, non? Queremos deixar unha idea ben clara ao Goberno. Vostedes poden falar de contas e de equilibrio orzamentario, pero en realidad o que hai que falar é da xente, que vive de pensións baixas, autónomos afogados, ou de familias que teñen que escoller, por exemplo, entre pagar o IBI ou comprar os libros de texto, non? Polo tanto, o Concello, señora Sanjurjo, que lle toca falar, non é só contabilidade, o Concello son persoas tamén. Dende logo vamos a apoiar a moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández Beceiro. Polo Goberno ten a palabra a concelleira de Facenda, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor Tenente Alcalde. Pois, bueno, señor Suárez, eu lle agradezco e celebro que traiga o seu grupo hoxe esta moción a este pleno, porque, bueno, creo firmemente que os temas fiscais e económicos pois deben ter o seu sitio neste pleno dada a súa importancia absoluta. Dicho lo cual, aproveitei esta moción súa para estudar máis e mellor este imposto de bens inmobles, non? E sobre todo as súas repercusións monetarias nas partidas orzamentarias e nas contas públicas, para poder contestarlle pois con fundamento. Bueno, primeiro de todo, vostede minte, porque non di a verdad, señor Suárez, posto que relata feitos que non sucederon como subas de tasas ou o canon de Sogama. Sabe vostede ben que non existiron tales subidas, en fin. Imos ao que nos ocupa, que vostede quere establecer un sistema progresivo de pago do imposto sobre bens inmobles. Estou segura de que xa sabe vostede que eso non é posible, porque non o permite a lei. Di que eso é o que repetimos como un mantra, di vostede no texto da súa moción, pero é que non é que o repitamos como un mantra, é que é o que é. A lei non o permite. Sabe vostede ben que o IBI é un imposto obxectivo, non subxectivo, e as bonificacións e as exencións en cuota están tipificadas en lei. Bueno, sabe vostede tamén que non se pode saltar unha lei, bueno, unha administración seria, como pretendemos que esta sexa, pois non o vai a facer.
La Constitución española dice, leo textualmente, que todos contribuirán al sostenimiento de los gastos públicos de acuerdo con su capacidad económica. Por supuesto que existen e deben existir axudas para situacións con rentas baixas, pero non se pode nin se debe vincular solo ao IBI. Sempre surxen preguntas a debate, non? Pois, por exemplo, por que en caso dun cidadán que o esté pasando mal e non teña piso en propiedade, pero si teña un coche, a ese non se lle axuda co pago do imposto? A proposta tal e como ben plantexada, señor Suárez, pois vulnera o principio de igualdade, fíxese o que lle digo, porque ademais o IBI é un imposto sobre a propiedade. De feito que se abren, como dixen antes, pois outros moitos interrogantes sobre esta cuestión. Por exemplo, é máis xusto que non pague imposto sobre a propiedade un propietario dunha vivenda que un cidadán en situación de precariedade económica que carezca de vivenda en propiedade? En fin, poderíamos abrir moitos debates sobre esta cuestión, pero non nos chegarían os minutos. E, ademais, tampouco creo que sexa esa a intención do señor Suárez hoxe. Simplemente busca xerar certo ruído de fondo, pero sin unha proposta lexítima que sexa posible, non? Mire, o que motivaron en algún concello, que fala de que en algún concello se fixo, na moción non di cales, agora o dixo de viva voz, en algún concello foi tramitado, efectivamente, pero a través de servicios sociales, non como sistema progresivo do imposto. Está vostede mezclando churras con merinas. E xa lle digo, facendo ruído de fondo, pero sen base legal que sustente. Cando traiga unha proposta seria, e sobre todo legal, pois estaremos encantados de escoitala e de debatila. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Señor Suárez, ten vostede a palabra. Moitas grazas. Bueno, creo que non é mentira que subiu o custo dos comedores escolares, nin é mentira que subiu o custo da auga, nin que o canon de Sogama subiu, tampouco é mentira. Creo que eso non é ninguna mentira, que vostedes o que fan aquí a nivel fiscal é subir impostos, eso é unha realidade. Ou houve algunha rebaixa de algún imposto, algún tipo de medida progresiva para paliar as cargas que soportan os veciños e veciñas da cidade. Eso é unha realidade, bueno, se vostede a que quere facer ruido, creo que é vostede, pois, insisto que isto é unha realidade obxectiva, que está aí, nos seus orzamentos maravillosos, ano tras ano, hai unha subida nova. Isto que se propón non é novo, non é unha innovación, non é unha ocorrencia. Xa lle digo, eso está, por exemplo, no Concello de Madrid. No Concello de Madrid aprobouse nun mandato do 2015 e o seu grupo, o Grupo Popular, o señor Almeida, o mantén a día de hoxe. Entón, creo que o que se pode facer nun concello como Madrid perfectamente se pode facer aquí. E, por outra banda, vostede trae o seu discursiño escrito, que ya lle igual o que se lle diga, que ao final vai soltar o mesmo rollo, se diga A ou se diga B. Entón, inútil discutir propostas cando o debate non é real, senón que trae un manuscrito do que non se sabe do guión. Moitas gracias, señor Suárez, polo BNG, polo Grupo Socialista. Fernández de Ceire ten a palabra. Gracias, señor Díaz. Bueno, señora Sanjurjo, vostede ten vontade política de aplicar unha axuda ás persoas máis vulnerables? Fágao desde servicios sociales. Se di que se pode facer desde servicios sociales, fágao. Fágao como queira. Se vostede cree que a proposta que trae Ferrol en Común non é legal, pois busque a forma de facelo legal. Faga aquí unha proposta de modificación da moción de Ferrol en Común onde si encaixe legalmente. E nosotros estou seguro de que este lado da bancada vai votar a favor. O que pasa é que vostede non ten vontade política de facer nada. Vostede aplica unha política fiscal que é subir os impostos a todo o mundo igual, independentemente das posibilidades que teñan. Entonces, non nos conte milongas. Diga a verdade, diga que non quere, non diga que non é legal, porque seguro que hai algunha forma legal de facelo. Nada máis e moitas gracias. Turno para a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, para respostarlle, señor Suárez, moi brevemente, non? Insistimos, subvencionar el IBI é ilegal. E non o digo eu, señor Fernández Beceiro. Por suposto, o din as distintas consultas legais de dereito local.
e se refiren ao Tribunal Supremo. Hai máis dunha sentencia que se refire ao Tribunal Supremo. Leo textualmente. Los ayuntamientos carecen de competencia para incluir subvenciones en la gestión del IBI, que no están contempladas ni en la Ley General Tributaria ni en el texto refundido de la Ley de Haciendas Locales, ya que los tributos se rigen por su normativa propia. E sigo leendo, efectivamente teño que leer porque de memoria non o sei, señor Suárez. Al ser un tributo directo de carácter real, que grava el valor de los bienes inmuebles, no es aceptable la intromisión de elementos ajenos y menos tratar de disfrazar, dice así, disfrazar una bonificación con el nombre de subvención, vulnerando el principio de reserva legal. En fin, eu teño varios nomes de concellos, tiven tempo de ler algunha jurisprudencia ao respecto estes días, pero non ven o caso falar aquí de outros concellos nin dos seus errores, non? Pero xa lle digo que o tiveron que cambiar porque tiveron que anulalo. Entonces, nós non estamos aquí para perder o tempo dos veciños e, por descontado, para facerlles perder o tempo con algo que xa de antemano se sabe que é ilegal. Non temos máis que decir. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez, turno de peche. Bueno, eu insisto, esta é unha cuestión de vontade política. No Concello de Madrid, como dixo o señor Fernández Beceiro, é cuestión de vontade política. No Concello de Madrid vense aplicando dende o ano 17, buscar a fórmula. Existen moitos concellos ao longo do país e ningún está impugnado. E a doutrina nese aspecto non é pacífica porque senón non estaría aprobado neses concellos. Moitas grazas. Procedemos á votación xa. Votos a favor. Votos en contra. A moción queda rexeitada por 12 votos en contra e 11 a favor. Pasamos á seguinte moción. Punto número 9, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á situación do idioma propio de Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Grazas, señor Rei. Ben, presentamos esta moción desde dúas perspectivas. Unha, desde a situación da lingua no noso país e outra desde o contexto local, desde a situación que está a padecer os galegofalantes no país. Creo que a día de hoxe non hai dúbida de que a política do Partido Popular ao longo das últimas décadas foi unha política desastrosa para o galego e beneficiosa para o castelán. En 400 anos perdemos o 10% de falantes en galego no noso país. Desde o ano 2003 ao 2013, é dicir, en 10 anos, perdimos o 20% deses falantes. De cada 3 nenos que se incorporan ao ensino no noso país, ao noso sistema educativo, 2 perden o galego como lingua habitual. E o galego, desde o ano 2021, deixou de ser a lingua mayoritaria de todos e todas nós e pasou a ser unha lingua minorizada nun país na que a única lingua propia é o galego, por moito que agora o Partido Popular pretenda convencernos de que o castelán ou o español é a lingua propia de Galiza. Este é o resultado do bilingüismo cordial, este é o resultado do chamado decreto do plurilingüismo e este é o resultado dunha política hipócrita, cínica e que pretende impoñer unha lingua sobre outra como é o castelán sobre o galego, sobre a base de eufemismos e falacias, falando de bilingüismo armónico cando o que non existe máis que é unha diglosia alentada polo poder institucional. Este é o contexto no que estamos a vivir todas e todas nós no noso país, pero despois temos un contexto local cada vez máis demagóxico, no cal vostedes comenzaron o seu mandato intentando impoñer a tramitación de todos os expedientes de contratación en castelán, continuaron obviando as súas obrigas normativas, saltándose a ordenanza de normalización lingüística en todo o que ten que ver coa signalética desta cidade e que a día de hoxe segue sin repararse como son
as equiparadas diante dos centros escolares ou mesmo as comunicacións que as empresas dependentes deste Concello lle teñen que facer a veciñanza que siguen a facela en español, ou mesmo no a documentación que se tramita polas empresas, polos contratos que vostedes desenvolven de maneira externa e que deberían ter a obriga de redactarse na lingua propia do noso país. Tampouco nos pode extrañar que esa sexa a actitude dun alcalde que nega o uso da súa lingua propia no Senado cando ten ocasión de votar a favor dos dereitos dos galego falantes e decide facelo en contra. E agora, recentemente, pretenden impoñer o castelán nos lugares de debate público desta administración, sexan comisións ou foros de análise das propostas que vostedes agora pretenden negarnos o seu acceso, vulnerando os máis mínimos dereitos lingüísticos que temos todos e todas nós. Creo que estamos diante do mundo ao revés, estamos diante dunha actitude que por parte do Partido Popular cada vez se fai máis agresiva contra os intereses da nosa lingua e os dereitos que temos todos e todas nós nesta cidade e en este país, e por ese motivo presentamos esta moción sin necesidade de que tivese que ir ao Consello da Lingua para que puidéramos debatila en este pleno municipal e vostedes poidan expoñer os seus argumentos que poidan, cando menos, edulcorar a práctica que levan desenvolvendo desde a chegada ao goberno nesta cidade. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Moitas grazas novamente. Pois bueno, unha vez máis ten que vir a problemática do noso idioma este pleno. Nestes casi 2 anos de mandato queda retratado o que está a acontecer. Temos moi clara a posición deste goberno, igual que temos moi clara a importancia que lle vai a dar a esta moción, porque temos exemplos no día a día que confirman estas dúas cuestións moi ben citadas nesta moción. Un goberno que non cumpre unha ordenanza municipal, un goberno que non valora nin se identifica co idioma das nosas antecesoras e antecesores, un goberno que non ten a forza de dicir públicamente o que pensa ao respecto, pero permite que se siga maltratando a lingua e non apoia accións directas para conseguir o rexurdir de algo que é exclusivamente propio. Isto non debería ser debate de conflicto. Non tiña que existir unha oposición de pensamento, senón todo o contrario, pero teñen que entender que o sentimento palpable non é o que estamos ante o que estamos vendo, é unha non valoración real da lingua, é unha aposta directa polo retroceso por parte de vostedes. Agardamos que o voto sexa favorable, pero o que máis agardamos é que sexa efectivo e comecemos a ver como o galego se utiliza nos documentos presentados por outras entidades ou empresas e nos propios deste Concello. Como todo o que teña unha vinculación co Concello este en galego. Como de unha vez por todas a sinalización este en galego e que o uso da nosa lingua este normalizado nesta administración. Por último, apoiar a plataforma Queremos Galego por seguir coa loita e levar da man a entidades diferentes ámbitos, pero cun nexo común é moi claro, a defensa do noso idioma. Vémonos o día 17 de maio, Día das Letras Galegas en Compostela. Grazas. Moitas grazas. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde de novo a todos e todas. Esta moción é o enésimo exemplo de, tomando prestado o oxímoron que o profesor Nucho Ordine puña por título a un dos seus libros máis coñecidos, a utilidade do inútil. Explícome, utilidade porque é preciso recordarmos que o galego é a nosa lingua nai, aínda que pensemos que falamos un pulcro castelán de Valladolid. É inútil porque o goberno fai unha interpretación baseada nunha falacia de base que impide chegar a algún tipo de acordo. Cal é esa falacia? Pensar que as cuestións da lingua son de ámbito político stricto senso, que son únicamente reivindicación dos nacionalistas ou independentistas ou dos radicais ou simplemente dos que teñen outra ideoloxía política, cando a lingua é de toda a sociedade galega e compre a todas as forzas políticas realizar políticas que favorezan e potencien o galego para que non desapareza. Pero tendo sempre presente que a lingua ten que ser un elemento de unión e non de confrontación. Todo isto que veño de comentar vese corroborado polas 5 mocións que nestes 2 anos de goberno popular se teñen presentado en defensa da nosa lingua neste pleno e que todas foron sistematicamente rexeitadas polos concelleiros populares. Non quero pensar que por riba da disciplina de partido non haxa un mínimo de sensibilidade por unha cuestión como é a identidade lingüística,
básica para as persoas, porque é o vínculo que establecemos como a comunidade a que pertencemos, e asemade o vehículo para a transmisión da cultura, dos valores, das tradicións e as costumes, en definitiva. O rexeitamento, a desvalorización do galego como lingua propia conleva a perda desa identidade lingüística, e o galego, non o esquezan, é a lingua dos nosos devanceiros, lingua de reis e lingua do pobo. Pero acotando un pouco a cuestión, neste concello temos un problema coa lingua. Un problema que é, sobre todo, un problema de actitude ante a lingua. As actitudes lingüísticas son as opinións, ideas e prexuizos que teñen os falantes con respecto a unha lingua. Por exemplo, a crenza de que o idioma galego é unha lingua que non serve para certas actividades, que é unha lingua de segunda, e tantos outros que de seguro vostedes coñecen tamén como a min. Cos anos isto foi mudando, polo que é cada vez máis difícil atopar manifestacións abertamente hostís cara ao galego, pero que lamentablemente seguen a manterse. Inútil sería citar todos os estatutos, leis, decretos, ordenanzas, advertenzas de organismos internacionais que recollen dereitos do galego e mesmo obriguen ao seu cumplimento. O que urxe é un cambio de actitude. Ante un diagnóstico tan desfavorable para o galego, segundo as últimas enquisas do IGE, o que temos é que reaccionar diante dos datos independentemente das cores políticas. O BNG solicita nesta moción acordos razoables, sensatos para solucionar ou ir mellorando progresivamente as actitudes lingüísticas nesta casa. Un problema que é de todos os grupos políticos representados neste pleno. A Real Academia Galega e o Consello da Cultura Galega propoñen que todos temos que tomar parte na normalización do idioma, que todos temos que ser actores dese gran proxecto que é coidar a nosa identidade lingüística. Polo que espero e desexo que a resposta da concelleira non sexa que xa se está a traballar niso, xa falamos no Consello Sectorial da Lingua, a Xunta xa chegou a acordos para solucionalo, ou que non hai autobús para a foliada pola lingua porque Queremos Galego está integrado por extremistas, nacionalistas, independentistas e outros clixés semellantes. Gustaríame que o PP, Ferrolán, estivese á altura lingüística das circunstancias e fose quen de superar esa interpretación errónea de partida, porque, como dixen, a lingua galega non é propiedade privada duns poucos, é de todos, e defendela non é claudicar políticamente, senón estar á altura dunhas circunstancias que precisan o consenso e a intelixencia de quen goberna. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico, concelleira de Educación. Moitas grazas, señor alcalde, e boas noites outra vez a todos os compañeiros. Reafirmar o galego como patrimonio colectivo ten un valor incalculable. Nun mundo globalizado, a diversidade lingüística é fundamental, e o galego é parte fundamental da identidade cultural de Galiza. O galego non é só unha lingua, é unha manifestación da cultura, historia e tradicións galegas. Falar e promover o galego é preservar a nosa identidade única. A diversidade de linguas contribúe á riqueza do patrimonio mundial. A UNESCO recoñece a importancia das linguas na diversidade cultural. Protexer o galego significa tamén protexer unha forma específica de ver o mundo e de relacionarse cos demais. A promoción do galego no ensino e nos espacios públicos fomenta o sentimento de pertenza e a cohesión social entre os falantes. Os estudos indican que o bilingüismo está asociado a beneficios cognitivos e académicos para os mozos e as mozas. A lingua é un dereito fundamental. Reafirmar o galego como patrimonio garante que todos os cidadáns teñan dereito a utilizar a súa lengua nativa sen discriminación. Reafirmamos que o galego como patrimonio non é só unha cuestión de lingua, senón un compromiso coa nosa identidade, a nosa cultura e os nosos dereitos como cidadáns. É un paso necesario cara ao futuro onde o galego poida florecer e convivir con outras linguas, enriquecindo o conxunto da nosa sociedade. Ceñíndome á moción, pregunto, cando se fixo a primeira peque parada? As 4 primeiras peques paradas inauguráronse o 9 de xuño de 2020, en 4 centros, o CEI Pisac Peral, Cruceiro de Canido, Ponzos, Sagrado Corazón, que é o Mercedarias, polo partido do PSOE.
foron a inauguralas a señora Lamas, o señor Golpe, a señor Reina e o señor Costolla. Daquela, xa van 5 anos, a sinalética xa estaba en castelán e agora lles entra a presa para que no seu goberno en un ano e pico arranxe o erro e as poñamos en galego. Pois sí, o imos arranxar. Temos encargados os vinilos para poder cumplir coa normativa que vostedes en 3 anos non o fixeron. Xa están en aviso os vinilos e vanse colocar en breve, xa que sí que é certo que hubo un pequeño problema coa compra, por iso temos esa demora. Subliñar que a normalización do galego non é só unha cuestión administrativa, senón un investimento no futuro da cultura e de identidade galega. Promover o cumprimento da ordenanza da normalización lingüística é un paso fundamental cara a un entorno máis equitativo e culturalmente enriquecido. Como xa comuniquei ao Consello da Lingua e ao Consello Escolar, comenzaremos a renovación do Plan de Normalización Lingüística do Concello de Ferrol. Será unha renovación pactada e participativa entre todos os sectores. Nunca daremos pasos atrás, senón que avanzaremos obxectivamente cara adiante. Temos moi claro que o galego é parte esencial da identidade cultural de Galicia. Promover o seu uso axuda a preservar as nosas tradicións, literatura e patrimonio oral. A normalización do galego é un dereito de todos os cidadáns. Asegurar o seu uso na administración pública e noutros espazos é fundamental para garantir a igualdade de dereitos dos falantes. A promoción do galego nos servicios públicos garante que todos poidan acceder á información e á asistencia que precisen na súa lingua materna. O uso do galego nas institucións e eventos fomenta o sentimento de pertenza e a cohesión social entre os falantes, crean un ambiente inclusivo e vital para a convivencia. Como para finalizar, subliñar que a normalización do galego non só é unha cuestión administrativa, senón un investimento no futuro da cultura e da identidade galega. Promover o cumprimento da ordenanza de normalización lingüística é un paso fundamental cara a un entorno máis equitativo e culturalmente enriquecido. Polo tanto, pola miña banda nada máis, e solicito a aprobación da moción por puntos. Polo grupo, non? Bueno, a ver, eu vou ser breve, porque creo que o resumo da intervención da Conselleira de Normalización Lingüística neste Concello faltalle un corolario, é dicir, de toda esa exposición que fixo, debeu ser porque está a punto de rematar o tempo que ten para intervir e non lle deu tempo, entón vou rematar eu a súa intervención. E despois de falar de diversidade lingüística, promoción do galego no ensino e que todos temos dereito a información en galego, como responsable e concelleira de normalización lingüística en este concello, todo o que acabo de decir é mentira e traballamos para o contrario e por iso incumprimos de maneira reiterada a ordenanza de normalización lingüística deste concello, o plan de normalización aprobado por unanimidade por parte do Parlamento galego. E digo máis, vamos a facer un novo plan de normalización lingüística porque a ordenanza que existe no momento actual a vamos a seguir incumprindo a causa de que o vinilo que ven de Ucrania tarda un ano en chegar ao Concello de Ferrol e, por tanto, somos incapaces de rectificar unhas pequeparadas que seguimos confundindo Partido Socialista con Bloque Nacionalista Galego. Creo que así queda máis completa e se entende mellor o que o Partido Popular pretende decir. Porque promover unha ordenanza non exime de cumplila. E creo, sinceramente, que dada a situación que está a vivir a lingua galega e dado os datos que por parte do IGE se teñen amosado de maneira reiterada ao longo dos últimos anos, que o Partido Popular siga a negar
a existencia dun problema evidente na transmisión da lingua propia de todos e todas nós non se pode máis que calificar como cinismo e como hipocresía diante dunha problemática que, si estou de acordo en algo, é que a lingua non é só un instrumento para comunicarse, sino que é moitísimo máis. E a lingua é algo que ten un trasfondo fondamente político e do cal o Partido Popular é moi consciente e por eso actúa como actúa. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señora Purriño. Sí, moitas grazas, tamén moi brevemente. Pois, bueno, tamén quero dar as grazas á Concelleira de Normalización Lingüística pola gran defensa, ata parece que é unha moción propia ou incluso da plataforma Queremos Galego. A verdade é que nos valía moi ben toda esa argumentación, se como ben comenta o concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, ao final a realidade fora exactamente ese pensar. Pero non, resulta que non hai ningunha repercusión cando unha empresa, por exemplo, presenta unha documentación nunha lingua que non é a vehicular deste Concello, nin se devolve, nin pasa nada. Resulta que se permite utilizar en actos do Concello español, pois sí que houve exemplos. E tamén incluso utilizar en publicidade carteles en español dun acto de actividade institucional, pois tamén houve exemplos. E así un longo etcétera. Simplemente, recalcar que é unha situación reversible, aínda que non o din como tal, si queda moi ben nun papel, e que é moi triste que por parte deste goberno non siga sin cumplir esa ordenanza de normalización e que irá facer outra, a verdade, sen creer na que está. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Dopic. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, subliñar que a información que manexa vostede sobre as pequeparadas é errónea. Se consulta na prensa, no 2020 hai nos xornais algunha fotografía na que aparece o texto en galego, acaban de enseñar os meus compañeiros. Por outra banda, efectivamente, parece que os pedidos dos vinilos aquí mismo en Aldine ellos fan dun día para outro. Non sei cantos meses levamos co tema. O problema desto é que, como se lle pregunto como se chama e di manzanas llevo. É dicir, aquí temos que escoitar o que vimos a falar e vostede non defende unha moción, senón que, bueno, ten que respostar a esa moción. É cuestión de vontade, como digo, a lingua non ten que ser algo de enfrentamento, senón chegar a acordos. O galego non está suficientemente representado neste Concello, nos guste ou non nos guste. Entón, non entendo que sexa tan complicado cumplir esa ordenanza e falarmos todos en galego. Mellor ou peor, con erros ou sen erros. Non estamos pedindo un galego académico, como tampouco, reitero, non falamos un español académico, pero polo menos ter esa vontade e non dar barra libre a que se expresen en castelán nas mesas de contratación ou onde seña, non sei, vale? Nos distintos foros municipais. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira de Educación. Solamente aclarar unha cousiña sobre as pequeparadas. Está na hemeroteca, concejales del Concello de Ferrol, en la entrada de Elisa Peral, la foto publicada el 9 de junio de 2020. A foto da pequeparada, a tedes aquí, e está en castelán, feita outro día. Entón, eu non minto. Por suposto que sí que falaremos en... Ok, non. Pero está en... non vou a discutir. Pero está en castelán. Bueno, non vamos a entrar en ese debate. Eu xa remato, votamos por puntos. Sí, sí, moi ben. Ten turno de peche, confirmará si aceptan a votación por puntos ou non o grupo de Benega. Grazas, señor Rei. Mira, bueno, estou de acordo nunha cousa, non deberían discutir, deberían facer algo. E segundo, respecto da votación por puntos, non lles imos permitir a votación por puntos. Non por que non consideremos que poidan apoiar algún dos puntos que aparece en esta moción, non sei cales votarían a favor, nin cales votarían en contra, sino pola súa actitude. É dicir, cando se utiliza a política ou as votacións
como un argumento demagóxico para justificarse cando na práctica se está actuando en senso contrario, nós o que non vamos facer é avalar este tipo de comportamentos. Se vísemos que vostedes tiñan algún tipo de intención de rectificar a súa actitude ou a súa postura respecto, en este caso en concreto, respecto da lingua, poderíamos valorar esa posibilidade. Pero vendo o que levan feito ao longo destes 2 últimos anos e a maneira en que teñen vostedes de explicar, de argumentar o que non fan, pois, mire, nós o que non vamos facer é avalar estas prácticas políticas que creo que son censurables, obviamente, desde a legitimidade da defensa dos seus argumentos que poida ter cada quen. Pero non vamos a avalar este tipo de prácticas. Moitas grazas. Procedemos á votación da moción. Votos a favor. Votos en contra. A moción queda rexeitada por 11 votos a favor e 12 en contra. Pasamos ao seguinte punto. Punto 10. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á urbanización da Avenida de Compostela. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, presentamos esta moción fundamentalmente porque non é que nos sorprendese as declaracións feitas por parte deste goberno diante dun elemento que desde o Bloque Nacionalista Galego consideramos fundamental para o desenvolvemento urbano desta cidade, o desenvolvemento urbano sostible, sino pola contundencia coas que esas declaracións foron formuladas. O responsable da área nun foro nun programa de radio argumentou que respecto dunhas árbores centenarias que están a día de hoxe localizadas na avenida de Compostela, xustificou que deberían, como di exactamente, estas árboles lo que necesitan es una mutilación. O argumento fundamental era que los árboles son para estar en las praderas. Creo que non vou a negar as dotes de comunicación os responsables do goberno, pero o problema non está nas dotes de comunicación, non está na maneira de expresarse, mellor ou peor, de todos e de todas vostedes, senón está no trasfondo de que vostedes queren comunicar. Creo que deberían empezar a entender que a vegetación é un instrumento fundamental para o desenvolvemento da cidade. Creo que nun plan de mobilidade urbano sostible que vostedes nos están a presentar é un elemento anecdótico, incluso o recollen como parte dunha cousa que lle dan en chamar sendas verdes, cando a día de hoxe deberían ustedes empezar a falar de infraestructura verde cos seus nodos e a súa xerarquía que permita establecer unhas conexións entre toda a cidade, ou cando mesmo falan de humanización cando se refiren a incorporar espazos para o vehículo privado en detrimento do uso do peón e os modos de transporte sustentable. Pero que, ademais, esta cidade ten un déficit evidente de zonas verdes e de vegetación, e creo que xa comentei en diferentes ocasións que o estudo que analiza a porcentaxe de zonas verdes que ocupan unhas 1000 cidades europeas, 868 cidades europeas, Ferrol ocupa o posto 818. Por tanto, creo que non é para estar orgullosos e orgullosas da porcentaxe de zonas verdes que existe en esta cidade. E por eso parece, cando menos, parece moi evidente que nesta cidade non precisamos máis mutilacións, que seguramente o que precisamos é adaptarnos a esta riqueza medioambiental, adaptar os estándares de deseño urbano e de conservación deste patrimonio e empezar a pensar nos servizos que prestamos para poder desenvolvelos, por exemplo, deixar de lado custes para conservar ou para desenvolver unha vegetación con tintes ornamentais mentres nos cargamos árbores durante ao longo do espazo da cidade, e contemplar
estas árbores e esta vegetación como unha parte fundamental da infraestructura da cidade e para poñer en valor. A actitude ou a vontade de lapidar e acabar con diferentes especies na cidade sería como pretender cangarse patrimonios históricos como o mesmo Castelo de San Felipe ou mesmo a Catedral de Santiago. E na avenida de Compostela, que unhas árbores que é evidente que presentan problemas evidentes, producto dunha mala urbanización, producto de que a accesibilidade é deficitaria, que non ten nin pavimentos e producto de que non se cumpren nin os mínimos estándares de acceso a este espazo, non ten como solución a súa poda ou a súa mutilación, sino que deberían vostedes pensar nun proxecto de reurbanización para a súa recuperación, a súa posta en valor e empregar estas árbores singulares como algo que todos e todas nós deberíamos respetar. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, simplemente dicir que suscribimos punto por punto o contido desta moción e o exposto polo voceiro do Bloque Nacionalista Galego e imos votar a favor. Moitas grazas, señor Mato. Gracias, señor alcalde, de novo. Pois, efectivamente, eu creo que tamén, por empezar pola votación, eu creo que, efectivamente, non solamente suscribimos o dito polo voceiro do Bloque Nacionalista Galego, eu creo que esta cidade o que precisa é facer un esforzo, digamos, por riba do normal para recuperar moitas das árbores que lamentablemente ao longo de todos estes anos se foron perdendo en moitos espazos da cidade, moitísimos espazos. Non hai máis que ver como están a día de hoxe pois lugares emblemáticos, non, como pode ser a propia Praza de Amboaje ou como pode estar incluso a propia Praza do Inferniño, non? Creo que o termo exacto debería de ser: temos que facer un esforzo importante por renaturalizar a cidade. Renaturalizar significa incorporar árbores de porte que permitan facer tamén, entre outras cousas, illas climáticas que permitan gozar dunha mellor calidade do aire, dispor de sombra nos lugares que habitualmente frecuentan as persoas e facer un esforzo por tratar non de incorporar ou modificar proxectos que están desenvolvidos para colocar árbores ornamentais moito máis pequenas e que non van servir para dar sombra, convertindo espacios centrais da cidade en verdadeiras solanas, non? Polo tanto, creo que é algo que vostedes deberían de reflexionar, porque o certo é que paulatinamente, ano tras ano, Ferrol vai perdendo unha riqueza arbórea que estaba moi ben coidada no seu momento. E aproveito para decir que compre con unha necesidade urxentísima incorporar esa relación de postos de traballo na que vostedes din que están a traballar a un responsable, un enxeñeiro agrónomo ou unha titulación similar a que se plantexou no seu momento e que houbo aquí durante moitos anos, que garantiu pois precisamente que houbera un criterio no momento de desenvolver todos os procesos de urbanización, non? Eu creo que é importante, dende logo, facer un esforzo en Ferrol porque todos os desenvolvementos urbanísticos incorporen xustamente zonas verdes e árbores, e creo que dende hai moitos anos hai unha carencia enorme, xustamente porque se un fai un seguimento do plan xeral que do ano 2000, basicamente hai unha eiva importantísima que xustamente ten que ver cos parques urbans. Prácticamente non se fixo ningún dos que estaba previsto nese plan. Creo que eso se vai notando pouco a pouco, pero peor é que xa non se fai nin o esforzo de destoconar as árbores e de incorporar árbores novas. Creo que ese esforzo hai no que facer para non perder paulatinamente zonas verdes. Polo contrario, creo que
nunha cidade do século XXI isto é imprescindible. E teñen vostedes agora a oportunidade de facelo. Simplemente lles vou a falar de dúas actuacións importantes, non? A primeira é iso que vostedes chaman abrir Ferrol ao mar. Home, eu agardo que nese proxecto pois se podan incorporar moitas árbores de porte para facer ese camiño un pouquiño máis amable e agradable, non? E, en segundo lugar, dispoñen vostedes de 90.000 metros cuadrados de superficie no Sánchez Aguilera para poder facer ese parque urbán que require o barrio da Madalena, que no seu momento non tivo, e que, dende logo, sería unha boa nova que vostedes incorporaran. Eu non quixen falar xustamente da Alameda de Compostela, porque quero saber se verdadeiramente o Goberno ten previsto facer algo con esas árbores. Creo que sería un verdadeiro disparate. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas. Turno da concelleira de Urbanismo. Moi boas tardes a todos. Gustaríame comenzar esta intervención dicindo que cando remate este mandato este será o Goberno que máis árbores terá plantado, que máis quilómetros de carril bici terá posto en servizo e que máis espazos públicos tendrá reurbanizados. Esa é a realidade e está avalada por proxectos xa redactados e co seu financiamento e próximos a iniciar. Non estamos aquí para facer promesas baleiras, senón para transformar a cidade con feitos e con resultados. Respecto á Avenida de Compostela, o BNG, para variar, chega tarde, cunha moción que ignora que a súa reurbanización xa está planificada e xa está en marcha. O proxecto está dividido en dúas fases. A primeira fase, que xa está executada, que incluía a renovación integral do firme e outras melloras que permiten a circulación, e a segunda fase, que é a reurbanización das beirarrúas e a mellora da accesibilidade peonil, está incluída no proxecto global do Sánchez Aguilera, que se atopa en redacción, do cal vostedes, como grupo municipal, están plenamente informados. É dicir, que este goberno non improvisa, planifica, prioriza e executa, con visión de cidade e responsabilidade orzamentaria, que é o máis importante. E non esquecemos aos peóns, todo o contrario, a recuperación do espazo público para as persoas está no centro da nosa política urbana. No que respecta ás árbores, eu creo que o primeiro a dicir é que o meu compañeiro, nas súas declaracións, sempre referiuse ao mantenemento. As fake news as deixamos para outro día. Pero, compre dicir as cousas tal e como son. Levan máis de 8 anos sen un mantenemento adecuado. E agora, este goberno actúa e aparecen os efectos do abandono anterior. Estamos a poñer solucións técnicas e sustentables en riba da mesa, pero con responsabilidade, non con slogans e fake news. O que respecta ao muro da residencia militar, queremos ser moi claros, non é competencia do Concello de Ferrol. Ese muro é propiedade do INVIEZ e, polo tanto, calquera actuación debe ser acordada con este organismo e mal se pode derrubar algo que non é da nosa titularidade. En canto ao baluarte, compartimos plenamente a necesidade de poñelo en valor, por suposto, e así está previsto no proxecto, como decía agora, do Sánchez Aguilera. Non é unha idea nova, sino que é unha acción que xa está contemplada polos técnicos, e o patrimonio de Ferrol merece respeto e tamén rigor. Este goberno está traballando e seguirá traballando, e os feitos falarán por nós. E, por certo, señor Mato, chega tarde outra vez, onte realizouse o primeiro examen do posto de enxeñeiro agrónomo. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleira. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Non sei, eu non sei realmente tampouco en que mundo viven vostedes, pero as fake news ou a negación dos feitos creo que é unha especialidade da que vostedes fan unha práctica constante e permanente, porque, sinceramente, non fun eu o que públicamente afirmou que los árboles son para estar nas praderas, e a pregunta do hábil locutor diante da actitude que se está a amosar por parte do goberno local cando se insta a saber que é o que se pretende facer coas árbores da Avenida de Compostela e pregunta ao respecto de se non se debería desenvolver unha tala, a resposta
do goberno local é clara e meridiana. Y literalmente se ven a decir que estas árboles lo que necesitan es una mutilación. Non sei como entenden vostedes mutilación, pero sonar no suena bien. Independentemente de a actitude que vostedes están a ter respecto do desenvolvemento urbano desta cidade, e que ademais creo que a todas luces anacrónico, que responde ao criterio de priorizar e establecer como protagonista ao vehículo particular, recuperando estándares de deseño dos anos 70 e 80 en contra do que está facendo no resto de cidades no resto de cidades europeas e modernas, como pode ser a cidade de Pontevedra. Independentemente diso, eu creo que deberían, cando menos, tomarse algúns problemas en serio. E diante da situación en que están estas árbores, que vostedes nos veñan a decir que isto se abordará no proxecto de urbanización do Sánchez Aguilera, cando recentemente unha destas especies foi derribada por un temporal producto, e neso sí podemos estar de acordo, de que teñen unhas raíces destrozadas a causa das infraestructuras urbanas que se desenvolveron na súa proximidade e, por tanto, non teñen a estabilidade suficiente para manterse en pé, a causa tamén dunha poda agresiva de hai máis de 20 anos e diante do cal vostedes parece que nos remiten ao proxecto que a día de hoxe non existe, evidencia que non teñen ninguna intención nin de resolver o problema, nin de rectificar os posicionamentos que vostedes manteñen. E por iso lles presentamos esta moción. Vexo que, independentemente do que se lles poida presentar, vostedes continúan con súa posición negacionista diante de feitos e evidencias, como pode ser a que estamos a vivir, neste caso, respecto da avenida de Compostela, e non ten ningunha intención de rectificar. Bueno, o peor xa non vai ser para todos e todas as que estamos aquí, senón o peor vai ser para esta cidade, que vai seguir ancorada no pasado, que van a pasar 4 anos sin que poidamos dar ningún avance en materia de sustentabilidade e en materia de ordenación do espazo urbano, e que se vai a quedar con promesas, con anuncios que repiten ano tras ano neses orzamentos que aproban ano tras ano, e que a día de hoxe, por moito que veñan a decir a este pleno municipal, é o único que teñen feito. E creo que ao longo deste pleno municipal se ten evidenciado tanto na liquidación do orzamento como en diferentes debates que se teñen producido. Moitísimas grazas. Moitas grazas. Señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Pois non sabe vostede que alegría me dá, concelleira, pero a verdade é que vostede di que está todo feito, pero recoñece que, pois sí, hai un proxecto que está en redacción. Bueno, para vostede eso é estar todo feito. Mire, eu xa yo dixen normalmente yo digo a súa compañeira, pero yo repito a vostede sin problema ningún. Creo que a arrogancia non é boa compañeira nunca. Lembrarlle que xa sei, e me alegro, de que teña resolto a cuestión da Alameda, da que discutimos outro día, Alameda de Esteiro, que xa sei que está en resolución. Eu, cando veño a este pleno, veño a facer propostas que para o que me votaron os cidadáns. E mire, eu creo que o camiño amósase camiñando. Por que yo digo? Porque sabe vostede perfectamente, teño unha lembranza na miña cabeza todos os días, o proxecto de urbanización da Rúa Igrexa, donde vostede fixo algúns cambios, sinceramente, concelleira, que dende o meu punto de vista foron non a peor, a moito peor. E aí non incorporou ningunha árbore, incorporou máis ben moita lousa e incluso algún aparcadoiro que outro que non estaba previsto. De feito, nen sequera interviu arredor
da propia Igrexa de San Xiao, que estaba tamén previsto xustamente para protexer as árbores. Pero mire, que vostede máis eu, somos veciños da Praza da Amboaxe. Témola ben cerquiña. A mí me gustaría saber que propostas ten este goberno para poder recuperar pois ese espazo arborado. Agora que os cedros do Líbano xa non están, xa non se atopan, pois que previsións ten? E como iso, todo o resto. De feito, non sei se ten vostede previsto facer un espazo verde ou un parking no entorno do baluarte que di vostede que o quere poñer en valor. O problema non é que vostede queira poñelo en valor, o problema é como o quere poñer vostede en valor. Porque xa lle digo, o camiño amósase camiñando. E tivo vostede, alo menos dous proxectos na súa man nas que fixo xustamente todo o contrario do que está a dicir. O primeiro foi o derrube da nave provisional do mercado, ese parque infantil, e o segundo foi a Rúa da Igrexa, que, como comprenderá, eu me lembro perfectamente das especies arbóreas que estaban previstas, cantas árbores estaban previstas e cantas se puxeron finalmente. Por lo tanto, señora concelleira, eu repito, eu veño a este pleno, como sempre, a facer propostas, porque, sobre todo, señora concelleira, creo que se vostede máis eu coincidimos en algo é que o que se faga ten que ser bo para a cidade. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira do Urbanismo. Bueno, señor Rivas, negacionismo é o que fai vostede. Non sabe que o proxecto está en redacción, que en julio tiene que estar entregado? Na comisión desta semana se hablou isto mismo, que foi preguntado polo señor Reina. Se habló. Non estaba usted ou non sei, non entiendo mucho, la verdad. En fin, nada. Moitas grazas. Moi ben, turno de peche, señor Rivas. No, verdad? Votamos, entón. Votos a favor. En contra. A moción queda rexeitada por 12 votos en contra e 11 a favor. Non foron presentados rogos e preguntas, polo tanto, levantamos a sesión.